Amigas, amigos, buenas noches a todos, a todas. Ha costado, ¿eh? Ha costado, pero aquí estamos con el directo en principio en orden. Yo espero que me estéis escuchando, me estéis viendo, me estéis sintiendo, me estéis casi oliendo de la mejor manera posible, porque la realidad es que nos ha costado enchufar este directo por unas cosas o por otras. Cada día entiendo menos de YouTube, nos estamos haciendo mayores. Y aquí estamos porque iba a haber directo ayer, pero ya me conozco yo qué pasa cuando dan en abierto un partido eh, y hay prórroga. Ya me conozco yo qué pasa, que pasamos cuando acaba el partido de 25 a 63 personas. Y dije, bueno, es muy tarde, un tertuliano viendo el partido, tal igual, pasamos de rollos. Voy a jugármela a que estos dos mequetrefes de la otra semifinal de Copa no lleguen a la prórroga. Bueno, pues por suerte así fue, así fue. Ya que estamos, horas intempestivas, pero la ocasión lo merece porque hoy tenemos que hablar de cosas. Tenemos que hablar de cosas. En primer lugar, de un Celta que empató contra Las Palmas en Balaidos, seguramente un resultado bastante decepcionante para lo que viene siendo la temporada y sobre todo los partidos en casa del Celta. Sí es cierto que viene siendo habitual también, por supuestísimo, la pájara post parón de selecciones, que era algo que difícilmente el Celta históricamente se puede saltar, se puede sobreponer a ello. Y llegó un partido en el que ya digo, creo que el empate fue más o menos justo. La realidad es que entre goles anulados y historias y demás, bueno, creo que el Celta no hizo mucho por ganar ese partido a un rival como es Las Palmas, que con todo el respeto a Las Palmas, que vino mucha gente. Bueno, bueno. Y finalmente, bueno, pues un puntito que nos deja ahí. Nos deja de la siguiente manera. ¿Qué digo yo? ¿Para qué hablar si os lo puedo poner aquí? Digo yo, ¿a quién le interesa lo que yo pueda decir? Cuando nos vamos a Primera División, clasificación. Pongo esto aquí. A ver, a ver, a ver. A ver qué va. A ver qué va, a ver qué va, a ver qué va. Porque amigos y amigas, donos tierras, lo siento mucho, Churi Urdines, por esa eliminación de Copa del Rey, pero queda de esta forma certificada el 99% que el octavo va a jugar competición europea, lo que hace pensar que el Celta ahora mismo estaría en puestos de Conference League. Pero ¿qué pasa? Está empatado a puntos con el Mallorca, próximo rival del Celta en Son Moix. Y también con el Rayo Vallecano, que viene de una dinámica un poco pobrecilla, ganó la última jornada y ya vuelve a estar ahí también con 40 puntos por encima del Celta en este caso. Entiendo que es por la diferencia de goles ahora mismo, porque el Mallorca tiene -7, el Celta 0 y el Rayo Vallecano +2. Luego hay que hacer las cuentas de la lechera habituales, pero cuidado a ese Celta Mallorca porque se antoja, por lo menos yo creo que se puede decir, uno de los partidos, me atrevería a decir, más importantes de los últimos años del Celta, mirando para arriba, ¿no? De que te puedan dar quizás ese pequeño salto. Pero amigos, amigas, amigos, amigas, amigos, amigas, amigos, amigas, yo sé que a vosotros os va mucho la salsa. Yo lo sé de verdad, lo sé. Sé que no estáis aquí solo por el partido, que también, sino que hay dos nombres propios, como son Sergio Carreira y el señor Alfon especialmente, que están por ahí revoloteando. Bueno, bueno. Calma y método, decía aquel. Calma y método. En las últimas 24 horas yo creo que habéis podido leer absolutamente todo. Yo por lo que he preguntado, o lo que me han dicho directamente, sin preguntar, eso da gusto, da gusto. Da gusto. Bueno, habrá que ver. Habrá que ver. Yo creo que no es todo tan negro ni tan... A mí, de verdad, me sorprende lo categórica que es la gente a 1 de abril. Ya ahora 2 de abril, casi 3 de abril. Pero cuidado, cuidado porque es peligroso dar a entender según qué cosas en una temporada en la que hace falta de mucha gente. Bueno, cuidado, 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 cuidado. Cuidado, cuidado, cuidado. Son dos casos distintos, yo creo. A todas luces podemos entender por dónde van los tiros un poco con Alfon y con Sergio Carreira. Creo que hay diferencias notorias. Creo que
todo es puede ser más positivo de lo que se está vendiendo. En primer lugar, porque no creo que Carreira esté más lejos que cerca de quedarse. Y porque no creo que Alfon esté 100% fuera del Celta. ¿Que puede que lo esté? No lo sé. No lo sé. Hablaremos largo y tendido. Han sido días de WhatsApps, capturas y cosas. Y de tweets, por supuesto. De gente ahí picando pala. Y habrá que ver. Pero bueno, hablaremos de todo ahora, amigos, amigas. Tenemos ya, puede ser, a nuestros queridos tertulianos preparados. Es mi pregunta. Me pregunto yo, ¿eh? ¿Qué es esto? Bueno, se me puso a actualizar aquí el Discord. ¿Qué es esto? Salva García en no molestar. Marcos Piedras en línea. Gestoso en línea. No sé ni dónde estoy, amigos. No sé ni dónde estoy. The Last Meadow. Meadow. ¿Qué es esto? Bueno, me entero. Aquí está. Ostras, pero cambia un montón Discord. El Barça está en Pueblo Tomato. Menudo horario más random, Jatarim. Ahí está Nurirlo, medio. Oye, antes de nada. Un beso donde más le guste a mi gente de bien. Mi gente de bien, Nurirlo. Mi gente de bien. Codeseda. Había un Codesa muy mítico. Mario Seijas. Y Ataca. ¿Por qué será esto de Ataca? No sé. Oye, mira de Epic Streamers. Ahí está, ¿eh? Hostia. Helping Streamers. Pues a ver si me helping a mí, porque a las horas que nos ponemos aquí a hacer la gamba. Vaya tela. Y digo yo, con la actualización de Discord veremos más hermoso Mario Seijas. La respuesta, ya os lo adelanto, es un no rotundo. No pasa nada. Espera que ainda non te oi a xente. Que temos que falar tú e eu seriamente tamén. A ver. Sorse Paz me pone aquí. No, Sorse Paz no. ¡Hala! Mira, tú mira lo que consigue. Ay, Dios mío. Falta un. Somos poucos, xa falta un, estamos vos. A ver, un momento. ¿Dónde está esto, por el amor de Dios? Qué difícil es la tecnología, amigos. Lo estoy intentando con todas mis fuerzas, os lo prometo. Ahora que no se le vea, porque lo estoy viendo congelado. ¡Ay! ¡Ojo! ¿Hola? Hola, ¿Aló? Alex. ¿Hola? Hola, Alexandre. ¿Alexandre? hola. Hola. Alexandre Fisterra inventa futbolín. ¿Cómo? Se me escoita? Se te escoita alto e claro. Alex, pero tes que poñer o móvil. Sí. Agora, a ver, Agora, No, equipo, que fixen agora. outro día para tratarlo. A ver, Vamos. teño Eu que vexo pensar. atravesado. Opa. Teño que pensar. Algo fixen outro día que toquei e... Agora, equipo, agora. Ay, Dios mío, cómo nos cuesta. Agora estoy torcido, non? Estás más torto que nada, macho. Vou facer chistes aquí. A ver. Joder. ¿Cómo estamos, macho? ¿Cómo estamos? A estas horas de la noite. Joseph, De horario de Houston, Tennessee. Sí. Ahora Tal acabas a cual. las 2:30, dice por aquí Catalín. Alex, ves che da través aí na pantalla, o sea. Estás completamente ¿Eh? Vai cegado. mirando. Estás como a Zilesen. Estou Pouco de mal probando a gusto. ver que fago. Pouco de mal gusto ese chiste. Bueno, amigos, estamos aquí. Boas noites, ovellas. A xente xa busca salsa, Dalle Para igual. decir algo. Xa non se acorda nin de como quedou o Celta, macho. A Aquí, cuchillo total. Alfon, Carreira, desconocimiento, negociaciones. Joseph Mítico del canal, sí señor. Joseph Rabada. Está en absoluto aí dicindo o camisetón este, claro. Con ese Pues camisetón claro. apareceu o señor Mario Seijas en Balaídos o luns. Nunha fugaz Sí, señor. Sí, señor. presentación, podemos decir, de É que había que entrar para o estadio, non era outra. Claro, que Mario Seijas chega xa para chegar en Cher. Accidentouse, bueno, porque baixo coa peña. Un saludo aquí aos
Peña Norte Celeste. Un E saludo. entonces, pues nada, E o conductor. é o que hai. É o que hai. E o conductor, sí. Que se no, unha porta que non cerraba e non podíamos... Bueno, o condutor non quería ir obviamente coa porta aberta, entonces tuvimos que ir aí liando aí un pouco. Bueno, ou enganchando aí a porta, que sei, cada un dun lado. Ao final arreglouse, pero bueno, chegamos algo tardiña, había un accidente tamén ali entrando ao estadio, unhas historias. Unha movida, como ven sendo habitual. Alex, A próxima vez habrá que baixar con tempo para facer unha foto os tres ou para comer os tres xuntos ou facer algo, macho. Déxate de fotos. Agora, Ahora, aí estás, aí estás. ahora aí ben. estás. Aí estás. Já estamos. Que tal estamos, Alex? Boas noites. Pois bueno, Bueno, Pues ben, vou decir, oye, que vou decir, o luns a noite, pois levei un tortazo como os que non recordaba. Todavía está o tímpano dando voltas. E moi cabreado do que pasou dende fai 24 horas hasta agora. non sei que tes por aí atrás, que non se Pero ve moi bueno, ben, non- Alex. Non sei se podes enseñar eso que tes aí atrás. Non sei se Ahora quere, sí. non sei se quere decir algo esa. Bueno, esa camiseta traeme moi bons recordos. Solo falta Alfon, dice por aquí Edu. Aí está. Canto cobrou Alex polo Pois cartel promocional seguramente do Arenteiro Celta tería Fortuna? gañado Ollo aquí, que xa che están de falar. bueno, deberíamos de falar do partido así un un pouco. pouco rápido iso para... É verdade, que xa nos liamos. Pois senón isto... Mario Seijas, desde marcador alto, non desde marcador baixo, que estuven eu solísimo, non solísimo, estuven solísimo todo o partido. A miña moza en Río Alto, porque foi o único que pudemos conseguir. E o que tiña tanto dun lado como outro non cantaba nada. Eu estaba fora de forma, macho. Estaba ali que digo, eu non sei nin onde estou. Que soledad, macho, que soledad. Mario Seijas, como foi ese empatiño? Partido malo, partido... Bueno, eu non vexo que fose malo. Eu o que creo é que faltou un pouco de... non de profundidade, digamos de finalización ou de acerto de cara a porta, porque creo que houbo ocasións claras e suficientes como para que o Celta levase o partido cómodamente, pero, bueno, non foi así. Desde logo, a min a primeira parte do Celta gustoume moitísimo, e a pesar de que igual nese plantexamento, a pesar de que Borja o fixo ben, eu quizás houvese atacado máis os espacios á espalda con Pablo Durán en vez de Borja, porque a verdade é que sí que mete unha defensa de 5 Las Palmas, pero tiña o bloque bastante alto. Entonces eu creo que igual algunha cousiña para buscar un pouquiño máis de profundidade, porque cando máis peligro creamos precisamente foi pola banda de Alfon, e cando chegaba con un pouquiño de espacios estaba facendo moito daño. E despois co tema, pois bueno, houve unha de Ilais que notase que non é dianteiro centro, Ni que, nada que que se lle vamos a parezca. facer. Bueno, algunha parada de mérito do porteiro croata do Las Palmas, e bueno, eu sinceramente creo que eso de que o resultado máis ou menos xusto, para min nada, o sea, para min o resultado xusto é que houvese ganado o Celta. Pero a falta de puntería, pois, perxudicounos. Tamén fala un pouquiño desa falta de gol de típico dianteiro centro que nos falta un pouquiño aí, que creo que se teñe que poñer un pelín as pilas aí, tanto, bueno, sobre todo Borja, que é o que está xogando máis aí en punta, a ver si molla dunha vez e rompe esa racha e non para de marcar. Pero bueno, eu a verdade que a min gustoume moito o Celta, salvo certas cousas puntuais, pero é que os datos son apabullantes con respecto ao Celta e Las Palmas neste partido. Señor Alex, valoración rápida desde tribuna. A ver se veo distinto. Pois... A ver, eu non estiven moi, o sea, estiven atento, pero non moi atento porque foi... estiven con convidados, estábamos a falar de outras cousas moi importantes e
pois iso, estiven ao partido, pero non del todo, pero a min non me gustou, sí que o Celta tivo control do partido, tivo máis ocasións, pero non vi un Celta solto, vi moita falta de ideas, o sea, balones a Alfon a ver que fai, Iker desaparecido, Borja loitando un pouco, pero sin máis, non sei. Ilai sí que na segunda metade pois gustoume un pouco máis, incorporándose á área de sorpresa e así, pero non estiven moi contento co equipo, creo que tiñamos que haber apretado máis, creo que despois do descanso non pode sair así con esa falta de intensidade e conceder ese gol. Creo que Ose unha vez máis, por cuarta vez na tempada, que non está mal para 29 partidos que levamos, Claudio non estivo del todo acertado, sobre todo na segunda metade. Do 11 inicial e o plantexamento non digo nada, pero na segunda metade creo que el mismo tamén o reconociu, bueno, creo que o partido pedía cousas que Claudio non metió ao campo como a Hugo Sotelo cando non tiñamos tanto balón e faltaban ideas para conectar cos de arriba. Estou de acordo. E algún outro desbaraxuste na defensa que creo que acabou Pois eu non estou de acordo e vou vos dar datos, porque aquí estamos así todos moi negativos. Aí ven o Big Data, que tuvo tempo ali no 20 tiros do Celta, 20 tiros do Celta frente a 4 de Las Palmas. 20, o sea, estamos falando de 20 tiros. Veces o Celta. 20 veces tirou. Outro partido. 7 tiros a porta por 2, o sea, tirou 20 tiros, 7 foron a porta. De Las Palmas, de 4 tiros, foron 2 a porta. De que manda huevos. Despois a posesión 61% 39, pases tamén moitos máis obviamente do Celta, 638 12. Faltas incluso cometeu o Celta do Las Palmas, o cal quere dicir que se o equipo si estivo intenso, para mí o que faltou realmente foi ese acierto, ese chegar aí á área, porque creo que o que lle está faltando ao Celta é acabar, a finalizar as xogadas. Hai moitas xogadas, por exemplo, hai unha de Ilais que ao final, por non tirar coa esquerda, que é a súa perna mala, pois ao final acaba como intentando rematar e logo fai así como medio cuadrita, un pase. Home, hai moitas cousas que creo que hai que chegar aí e hai que ser máis incisivos. Hai que tirar a portería. Encantoume Marcos Alonso, que se sumou, empezou a tirar a portería, empezou a probar. Claro, iso é o que hai que facer. Ao final, pois bueno, para mí o que faltou é poñerse a guinda. Polo resto, o equipo estivo moi ben e non coincideu ocasións, nin coincideu grandes cousas. Eu co de moi ben non estou de acordo. Creo que tamén neste aspecto hai que falar de Claudio por cousas que comentaremos, precisamente o que comenta Mario de Marcos Alonso como carrileiro na segunda parte, probando porta, pero desprotexendo a súa, porque lóxicamente pois hai outros xogadores que igual non teñen ese pico de concentración. E pareceme realmente perigoso acertar cunha defensa e empezar a tocar cousas por aí que non me veñen a conto. E tamén en desacordo co señor Alex, porque novamente penso que se infravalora ata o cero o fútbol de Iker Losada. Da igual en que banda xogue, canto tempo xogue, como xogue, contra quen xogue, cuánto balón toque, parece que é completamente irrelevante. Penso que non é así. Pero bueno, falan por aquí de nome Ristich, Pablo Durán e demais. Quero vos preguntar acerca de aliñación. E díceme por aquí Mario Sejas que se me corta o falar. Que nos digan no chat se se me corta ou non, porque eu escoito cortado a Mario a veces, moi poucas. Igual son eu. Eu os escoito cortados aos dous. Vaya. Joder, estamos ben. Que nos diga aquí a audiencia, a ver se nos pode... É que eu a Alex escoito perfectamente, pero non sei por qué. Eu cando estábamos falando antes do podcast escoitábate ben, pero agora cortasete. Se oye bien. Escoitase ben aquí. Me está tomando o pelo. Paso de rollos.
Alex, por favor, que dicías que non tiñas nada que falar do plantexamento. Pois vas ter que falar, por qué? Aliñación do señor Claudio Giraldez. Vamos a porte aquí con ela ao lado para falar un negro sobre blanco, nunca mellor dito, porque esa historia aí de camiseta da... Oye, Alex, conseguiches a camiseta da Reconquista? Tú como eres? Que va? Eu estive ocupado e cheguei ao campo, ao estadio ás 9 menos cuarto, ou sí, por aí. Cuando xa sabías, cuando xa Para sabías... esas saudades. No. Nin foi a tenda. Cando chegaches ao estadio xa saberías que partían de inicio Vicente Guaita, Javi Rodríguez, Starfel, Marcos Alonso, Carreira, Damián, Ilais Moriba, Mijailo Ristic, Iker Losada por dereita, Borja Iglesias na punta e Alfon pola esquerda. Opinión deste plantexamento, novamente sin Fer López, sin Iago Aspas, etc. A ver, cortita e ao pé. Para min, eu sempre, saque o que saque, sempre o digo nos podcast, sempre hai dous diferentes, nunca é un e nunca son tres, sempre son dous. Neste caso, para min, Mijailo e Iker non hubiesen saído dende o principio para min. A duda de Borja Iglesias, eu tampouco, pero a entendo. Pero sorprenderme, a de Iker sí. Eu quero decir que eu agardaba ou a Iago ou a Fer López. Un dos dous, e non xogar cun media punta sen estar no seu sitio natural, porque Iker está moito máis cómodo na esquerda que na dereita. O de Mijailo sorprende? Non. É dicir, eu na rolda de prensa de Claudio, cando dixo que Hugo non sabía si estaba para 90 minutos, eu dixen, Ristic xoga sí ou sí, porque a mínima debe de ser moi bo, porque a mínima que está disponible, eu xa o falei, xa o falamos todos noutros podcasts, a mínima que está ben sempre conta con el. Eu sabía, cando dudou con Hugo Álvarez, eu estaba seguro que Ristic iba a ser da partida. Perdade un momento porque estános comentando aquí polo chat cousas interesantes que seguro que, por exemplo, isto non estaba preparado ni moito menos, pero ai Dios, a ver, aí está, son cousas que igual o señor Alex interesan, sabendo do cual coxea, que sabemos que lle queima moito diñeiro na mao cando ve algo que ten color celeste. Sí, hombre. Tal e cual. Polo tanto, anunciamos. Que vuelve unha segunda etapa. O Celta tuitea unha foto da camiseta de equipación do partido anterior. Mañá será mellor. Río 1923.gal, Hummel 1923. Bueno, pois mañá será mellor. Mañá será mellor, Mario Seijas, para ti, que opinas? Eu que sei se vai ser mellor ou peor. Que máis dará, o sea, mellor que a hoxe. É un día irrelevante, joder. Por que un día irrelevante? Bueno, eu... que máis me dá, quer dicir, unhas camisetas que son a 95 €, por favor. Que sí, que é moi bonita, que todo o mundo está moi ilusionado. Pero parece unha barbarie de prezo. Nos días que vivimos coas cousas tal como están as cousas. Pareceme algo un pouco clasista, pero bueno. En fin. O sea, mañá será peor. Que non lle quito mérito, porque a nivel marketing pues está facendo ben, agotou as camisetas, está ollo, pero baixo o meu punto de vista, pues bueno, non está tan ben. E Alex, que opina? E con respecto... Alex vai comprar 3. Totalmente de acordo con Mario. Unha cousa é que a veces aguantas gañas e outras non, pero hoxe en día, tal e como está todo, pagar 95 € por unha camiseta é un puto crime, pois falemos claro. O mesmo opino das camisetas que ten un cocodrilo ou que ten unas iniciais aquí ou así, o mismo que opino deso,
opino con esto, pero claro, son los prezos nos que nos movemos, ese asente merca non van baixar. Atención porque pode ser que mañá non sea Como mellor temos porque aparece o señor Antón García Fernández polo chat dicindo non podo entrar porque a treboada é impresionante e a conexión será inestable. Antón García Fernández, por favor, non sei se estás en carretera ou que está pasando, sabe Dios que tornados ou que furacáns hai por ali que xa sabemos que son dados a cosas. Por eso, cuídate, Antón, por Dios bendito. Interesante o que dice tamén Tinoneira aquí, en plan, o mellor foi o berro de Altrinón e as camisolas a mitad de xente as comprou para vendelas. En plan, é verdade, hubo moita xente, hai moita xente que mercou a camiseta para facer negocio e tamén hai que, o sea, despois podíamos dar un pouco de visibilidade porque a verdade, o de Altrinón foi un cántico potente e alto que eu tamén berrei e berrerei sempre e a verdade é que, bueno, eso. É un saludo para Antón. Por Dios, que non vai a ser que... Bueno, xa está na casa, xa pon aí. Está na casa, está na casa. Oye, Pero está escoitouse con moito un de Altri. tornado. Estamos nun tornado. Tornado watch. What? Ven de volta a electricidade. Que se nos vai ir que se nos vai ir como Mary Poppins voando aí, o señor. Ao final Antón ainda chega po Celta Villarreal ese que miramos aí a ver si nos vemos. Pero vai chegar voando a Baleidos co tornado. Claro, hombre. Como berrades Altrinón estades ofendendo a Paula Prado. Bueno, que aliñación, estábamos nesa antes da camiseta, Alex. O de Mijailo, centro do campo, Iker que comentabas algo de sorpresa, como que valoración faz? Xa non só dos nomes, sino do plantexamento. A ver, as dous cousas que sorprenderonme foron isas, bueno, Iker, en realidad, porque o de Mijailo despois da rolda de prensa o daba por feito, eu, persoalmente, nin hubese sacado a Mijailo, nin a Iker, nin a Borja, porque pola defensa do Las Palmas, que é xente non veloz, bastante alta, tampouco son moi contundentes. Eu creo que Durán aos espazos podería haber feito moito dano. Eu hubiera salido con Durán arriba e Iago ou Fer no lado dereito, pero tampouco podo criticar moito a Xiralde se el tiña un plantexamento pensado dende toda a semana e traballou nel. No que si vou incidir é o da segunda mitade, porque eu creo que iso nunca podes preparalo porque non sabes como vai ir o partido. Para min, dende o minuto 45 estivo moi desafortunado. Para min, repito. Falaremos despois deso porque creo que aí pode estar un pouco tamén a clave do partido. Mario, non sei se a ti te sorprende algo cando sacas o móvil despois de chegar sano e salvo a Vigo e te atopas co 11 que saca o señor Claudio Giraldez. No, en principio todo bastante previsible, salvo quizáis o de Ristich que utiliza para facer línea de certos momentos de facer superioridade a hora de sacar o balón. E bueno, aí sí que bueno, me sorprendeu un pouquiño, pero tampouco moito, o sea, sabendo como para certas cousas, eu tamén pensei que igual Diego sí que lle quería ir coas liñas a Claudio que iba a utilizar un sistema de 5 atrás e cousas así. Entón, claro, era evidente que a Las Palmas non iba a poder facer a presión de igual, unha presión moi grande para sacar o balón ao Celta e aí Claudio sí que estuvo acertado. Obviamente creo que o erro entendo que fixo Claudio para poder, o sea, quixo incluso darlle máis control de balón e máis profundidade, porque poñer a Marcos Alonso un pouco máis arriba, Marcos ten máis tiro, máis pase, e darlle esa liberdade, poñendo a Jailson, para min era probablemente nesa posición o máis idóneo, porque realmente quería ter o balón. O que pasa é que para min quizáis o problema é que se precipita. Entón Diego Martínez fixo unhos que claro, que precisamente fixo unhos axustes de puta madre
e facendo Claudio ese cambio foi cando desequilibrou un pouco o equipo. O quizáis o cambio de Iker non afectou tanto a miña visión. Creo que Iker non estivo ben, de feito falle un pase moi bon aí a Borja, estaba entre liñas, bueno, non estaba mal, que a min o equipo, eu insisto que na primeira parte me gustou moito, salvo o que falaba tamén Alex, e que falamos de que igual un pouquiño máis de mobilidade arriba para houvese sido un pouco mellor. É unha opinión, non é algo, non é unha verdade absoluta, ni moito menos, pero que bueno, que a verdade é que quizáis a clave estuvo máis igual nesas cousas que no, que, o sea, no lado esquerdo, cousas no, quizás na seguridade que dá Marcos aí atrás, e a confianza que dá para non sufrir aí atrás e para ter o balón xa desde a... Entón eu penso que é onde máis se equivoca. De todas maneiras, eu gustoume moito o plantexamento de Claudio, por moi bo. Están falando de algún nome por aquí polo chat. Dámolle as boas noites en absoluto. O que en absoluto non sabe que un mañá 6:30 da mañá estou en pé. Boas noites, Ana. Pero claro, aparece aquí, gracias a Joseph Rabade, o nome de Damián Rodríguez. Non sei cuántos partidos pasaron para que volvera a xogar titular, balaídos. É certo que xa podemos falar da volta de Damián Rodríguez ao equipo, pero penso que máis alá de estar acompañado por Beltrán, por Moriba, por o propio Hugo Sotelo e demais, creo que foi a figura dun xogador como Damián Rodríguez lle fai moito ben ao Celta, porque é un rapaz que lonxe de... que tamén é sorprendente, non? Lonxe de ter 21, 22 anos, ou 20, 21, 22, querer volver ao equipo, querer te lucir, querer dar ese último pase e querer facer xogar o equipo e demais, un xogador que non se complica, balón, colle, xira, pasa, e con moito criterio, que é tamén unha das cousas que seguramente máis tempo leven conseguir no fútbol e sobre todo na élite. Para min, que un xogador como Damián Rodríguez se asente no Celta, que se quede no Celta, porque por sorte ou por desgracia non estamos escoitando nada de Damián nos últimos tempos, sabendo, bueno, pues esas idas e venidas que pudo ter, que hai veces que igual parecenos o normal, parecenos o natural, o siguiente paso, e igual non é tanto, porque chegan os bravos, chegan as comparacións de salario, chegan todo, esa sabemos como isto. Por eso, e non me enrollo moito máis, o tema de Damián Rodríguez, que somos moi pesados con Damián Rodríguez, penso que hai que empezar a falar xa de un rapaz privilexiado, como podemos alabar seguramente a tempada de Javi Rodríguez, que penso que fixo un bo partido tamén de cara arriba e demais, e que tamén é un xogador que parece un gran complemento para todos, a verdad. Dependendo do partido, vexo a Damián con Beltrán, vexo a Damián como xa vimos con Ilais Moriba, penso que con Hugo Sotelo é unha dupla que os ollos do celtista pode ser a idónea, pois polo que representa e demais, pero máis alá deso, no futbolístico creo que tamén pode ser un centro do campo de anos para o Celta, como non tuvo en hai tempo. E a partir de aí, pois bueno, reivindicar a figura dun rapaz que xa sabemos que as pasou malas e peores, e que hoxe pois volve a ser titular en primeira división, e para min, despois falaremos dos mellores, pero no podio pode entrar moi facilmente. Dalle, Alex, o que? A ver, creo que Mario e eu xa nos aburrimos de falar del. Para min o dicen sempre ao 100% o mellor mediocentro da plantilla, e con moita diferenza. Non é o máis rápido, nin o máis forte, nin o que mellor tira, nin nada, pero é con moita diferenza o segundo xogador máis inteligente do plantel. Ten o fútbol na cabeza, antes de chegarle os pases sabe a donde antes de chegarle o balón, non ten o balón e ten que pensar.
antes de que le chegues xa sabe o que ten que facer, tarda moito menos cos demais, entón, a pesar de non ser moi rápido, dá moitísima velocidade ás xogadas do Celta, sabe defensivamente, non é o que máis de cara ao público pode destacar, pero sabe sempre estar ben colocado, non é forte, non va forte ao choque, non roba moitísimos balóns, pero sempre está colocado onde ten que estar, por iso a pequeña crítica que non é crítica, bueno, a ver, pode entenderse como Sesa, pero que Damián para facer o mesmo que Beltrán ten que correr a mitade. Entón, eso creo que é unha virtud. E non sei que máis decir. Se hai moita xente vendo isto, deixo de falar xa porque agardo que este moitos anos no Celta, pero para equipos posicionais, salvando as distancias, non quero que me empecen a chamar de todo, pero salvando as distancias, para min é un Sergio Busquets de manual. Xavi e Iniesta comenzaron a ser o que foron con Sergio Busquets atrás. Bueno, non sei se comparalo con Busquets. Polo menos. Polo menos. Pero refírome que Busquets era un tío que sabía regatear moi ben e quizás ves que pode ter Damián. O que pasa é que Damián é ese tipo de xogador, o sea, a min encántame porque é un tío máis intelixente que pode haber. El sabe que co seu físico non lle vai ganar o duelo a moitos xogadores, pero sempre utiliza moi ben os seus recursos. Por exemplo, non hai máis que ver se te fijas en cada partido, debe de ser o tío máis inteligente que sabe a donde vai ir o balón, pero non para interceptalo moitas veces porque ao mellor non chega, sino para xa estar atento de molestar ao rival e que non dé a volta. É super inteligente niso. A verdade é que me flipa, pero é que no fútbol de Giraldez o que quere é defender con balón. Estamos falando dun rapaz que este último partido tuvo un 94% en acerto de pases. 94%, que se di fácil, porque Oye, Mario, un 90 pero e pico por cento escoita, vai haber que facer con tencho a sección de Small Data ou algo así, que saques aquí todos os números todos os días, joder. No, joder. No, porque non sei tanto, sei algúns nos que miro e todo iso. Hai que mencionar que o 94% é cun equipo que en moitísimos tramos do partido presionaba en riba, que non é o mismo eso, que un equipo que te presione en bloque baixo. E non só iso, que quero dicir que taxe de acerto pode ter un central así, porque os centrais fan pases de seguridade, pero nun medio centro que moitas veces ten que circular tantas veces o balón, porque pode ser dos xogadores que máis interfiren no xogo, pois é máis fácil que teña un porcentaxe un pelín máis baixo ou eso. Bueno, escandaloso un 94% de Damián e iso, para min gústame e favorece moito o fútbol do Celta, por iso para min o Celta tamén estivo tan ben na primeira parte, porque nas transicións, en todo, en absolutamente todo, é un tío que fai mover rápido o equipo. Non se entretén moito co balón. Para min é un dos debes ás veces que ten Fran Beltrán, que asegura o pase, pero despois de haber dado 2 ou 3 voltas e haber frenado o balón. Fran ten outras virtudes, así, pois, físicamente máis forte, que sempre traballa moito, pero nese aspecto é moito máis lento que a Damián, entonces en certos partidos para buscar espacios e todo, Damián a min é que me parece espectacular. Bueno, creo que o señor Congrio da Axencia de Representación de Damián Rodríguez vai nos ter que empezar a pagar, pero pelas a casco porro. Levamos todo o ano dando a matraca co puñetero Damián e non paramos, e non pararemos. Eu Damián, eu con Damián a morte. De feito xa levamos así o mismo sas, o bigote coa perillita e todo, xa identifícome, claro. Eu me estou deixando barba, pero para ver se me medra tamén un pouco máis o bigote e me parezco un pouco el. Oye, opinión desta barba de por diosero? Opinión sincera, do 1 ao 10. A min recórdasme a Blake Griffin un pouco. O xogador da NBA. Porque ese tiña máis, hombre. Non sei se sabe quen é. No, pero estou vendo aí, inda que non sona nada.
Oh, Oh, oi, petou. Saltou un momento. Joder, Apachado. saltou un momento un golazo, pero nada. Madia Levo, atención, desde Twitch, suscrito cunha suscripción de nivel 1 durante 13 meses. Máis dun ano leva aquí Madia Levo. Máis dun ano leva Qué Madia grande, Levo. Un Madero. tío Qué grande. grande, qué grande. Un Grande tío Madia grande. Levo. Un tío grande. Que emojis meus teño que ir borrando xa? Que emojis meus? A ver, vamos a ver. ¿Cuáles son os emojis de Madia Levo? Podemos ver cuáles son os emojis de Madia Levo sin estar suscrito a Madia Levo? É que estou suscrito a Fica coa bola ahora mesmo. Non o sei. Non o sei. Desde logo, o que ten que borrar é o de segunda ref, o de terceira ref, si é que o ten, pero bueno. Grande Madia Levo, menuda rajada hoxe de Mitchell contra o Arousa. Bueno, falando aquí de rollos de drogas e demais, podemos seguir co tema. Ostras, pero que Madia Levo, non sei se o podes poder ver. Alfon, Javi Rodríguez, Damián, Hugo, Sotelo, Iker. Tú mira que emoji se planta Madia Levo, Mellores cos nosos, macho. Qué grande, sí, sí, Aí sí. está o tío. Qué barbaridad, qué barbaridad. Qué grande. Bueno, pues a ver si hai que borrar algo, a ver si hai que borrar algo. Aguantade, amigos, aguantade, que xa dentro de pouco ven a salsa. Non sei de que máis queredes que falemos. Eu, por min, poñome a falar de Alfon, inda que xa no puramente futbolístico. Polo menos para pechar a primeira parte, porque estuve vendo certas comparacións con Manuel Agudo Nolito. Bueno, calma. Pero desde logo o gol que mete é de crack. O sea, eu non sei cuántos xogadores ten o Celta que lle podan pegar así a pelota como lle pegou o Alfon. Vino repetido, xa despois de verlo no campo tal e cual, pero pareceme un xogador que está nun estado de forma que empezou cuestionado con xa non vale pola edad, vaise quedar curto para a primeira división, e hoxe pois xa vimos que hai partidos que é un futbolista diferencial. Sí. A verdade é que Alfon, o sea, para min está a ser o xogador en ataque probablemente o mellor do equipo ahora mismo. Un xogador que cada vez que Ahora pilla o mismo. balón ali arriba, pues pasan cousas. Sí, ahora mismo sí. Ahora mismo, no momento, agora mesmo, pues sí, eu creo que sí, porque E na tempada, tuvo no na tempada, na tempada. Durán. A ver, di Complicado. un nome. Durán. Di un nome, mellor. No. A ver, Yago sin duda. Yago ahora está baixo, pero Yago, as cifras de Yago e todo, E e tamén penaltis. agora estuvo eso. Bueno, hai que marcar os penaltis, hai que tamén facer xogadas e iso. Tamén Borja é eu poño por diante de Alfon ahora mismo, tamén. Cos goles que leva, co que traballou, co que os penaltis que provocou. Para min Alfon o que está tendo é unha punta de rendemento moi alta, moi alta. É que E ahora chega mismo e está sendo finaliza. o mellor. Pero estamos falando de que en canto a números non superan goles nin asistencias a Williot. Entón, non creo Pero ni, na nin miña foi tan opinión de... non. Williot a principio de tempada tamén estaba aí un rendemento altísimo, xusto nos primeiros partidos, e o fixo moi ben, e despois desinflouse. Entón, quero dicir, para min o sistema de Claudio é entender o fútbol de Claudio, que cada rapaz depende do partido que xogue un, que xogue outro, que isto favorece para que moitos xogadores teñan o seu momento, a súa oportunidade. E agora Alfon está nun rendemento alto, e todo iso está rendendo a gran nivel, e eu sí, pero poñero como a da temporada tampouco poñería. A pesar de que ahora o sea, en plan, está claramente é o que digo, Penso igual. que é o mellor con moita diferencia. Penso igual. Ollo Porque que aparte, cada vez que pilla o balón, é dicir, se non é un tiro, é un intento de asistencia, se non desequilibra os xogadores e lle dá un pase atrás que favorece para que outro xogador entre. O sea, para mí ahora mismo é indiscutiblemente o mellor equipo, o mellor xogador en ataque, vamos. Pode que Mingueza tamén ande por aí, porque Mingueza en ataque aporta moitísimo. Pero bueno. Alex.
Si queres deixámoste por a camiseta. Que si queres que te deixamos por a camiseta que te detrás. Escoita, esa camiseta onde saliu? Eso foi un regalo de Vamos partido? Foi un día a todo isto. de Riazor? Que foi eso? A todo isto, gustaríame que nos tiñamos ahora mismo o Deportivo O fútbol, meramente de fútbol, que falemos do fútbol. partido de eso, e despois xa lle damos unha volta ao resto, Sí, porque sí. creo que o resto ten que Un hai par que de voltas. mencionalo e hai que falar. Un par de voltas. Nada máis. Efectivamente, adiante. A ver, a camisola a merquei o día despois de Riazor. Ah, que listo. Eu vivía Oportunista, en hombre. Logroño, daquela. Oportunista. Claro, no, eu era Sube barco. eu era, a ver, xa, claro, Alfon xa era o mellor daquela temporada, eu, claro, non o conocía, a ver, chamademe un pouco racista, pero eu Racista. normalmente cos xogadores do Fortuna, pois eu sempre teño máis simpatía, por así decirlo, cos da casa que cos fichases que venen de fora. Pero Alfon foi gañándome con moita diferenza, era o máis diferencial do filial, e xa cando tivo esa exhibición en Riazor dixen vou mercar a camiseta, merquei dous, unha para min e outra para muller, e logo vino a Logroño, eu todavía vivía en Logroño daquelas, firmoume a camiseta e sorprendeu. A ver, levaba meses aquí e claro, nun equipo como Celta pois podes porte o nome de Iago, o nome de cualquiera. Eu creo, non sei a cenza certa, nunca se o preguntei, pero eu creo que fun o primeiro que mercou unha camiseta de Alfon, que non sei xa familiar ou amigo ou non sei, sabe? Eu creo que fixo ilusión, estivemos hablando aí en Las Gaunas un ratiño e dende entón pois moito aprecio. É unha persoa espectacular para min e para todos. Non é o que opine eu. Outra xente do vestiario din que Alfon é do mellor que te podes botar na cara. Simplemente eso, moito aprecio, e a camiseta vende aí, non a de Alfon é unha talla L, eu creo que aí caben dous Alfon. A ver, Bueno, luego deportivamente ao partido. Fútbol. Eso, deportivamente non. O partido foi o mellor e non hai moito que falar do partido de Alfon, porque para mí en ataque todo pasaba por el, e con iso resúmese todo. Cando Alfon baixou marchas, polo físico, polo que sexa, na segunda mitade non estivo tan ben como na primeira. O xogo de Celta pois resintiuse, sobre todo nos metros finais. Salvo alguna internada por sorpresa de Ilais, para min faltaban ideas cando Alfon deixou de telas. Respecto da temporada, eu non estou de acordo con Mario, non podo afirmar que Alfon sexa o mellor xogador da tempada, pero tampouco podo afirmar con ningún nome que haxa estado no cómputo global por encima de Alfon. É dicir, Alfon se está a falar, ¿no? Leva un mes bo non sei que, pero eu recordo un partidazo contra o Villarreal e foi a xornada 3. Logo desapareciu dos 11, pero en decembro tamén contra Real cos 2 goles de Durán. Para min o partidazo de Borja foi espectacular, pero Alfon non se quedou atrás. En Xaneiro tamén na Copa contra o Racing, nos partidos hasta que mancouse, para min estivo moi ben. De feito, recordo que mancouse en Xaneiro e a xente, ahora sin Alfon, a ver cando volve Alfon. Entón, eu creo que xa non un mes nin dous, o sea, xa leva, claro, despois da lesión, pois non foi tan indiscutible como antes da lesión, pero ahora volve a selo. Entón, Iago Aspas tivo tramos. O de Billiot non o merco, porque Billiot fixo un auténtico partidazo impresionante contra o Alavés. Bueno, na pretempada estivo moi ben, o mellor xunto a Dubicas. Contra o Alavés saliu dende o banquillo e cambiou o partido e remontou el só, pero logo na xornada 3
o repetir moitas veces aí, porque creo que foi un punto de inflexión. Coas oportunidades que falla en Villarreal, os partidos despois do Villarreal foron cando o Viliot acercábase á porta, nublábaselle os ollos, cousa que non le pasou nos anos que leva aquí, porque se por algo destaca é eso, a frialdade e a facilidade que ten para facer gol. Borja, pois sí, 2 meses e logo partidos puntuais como da Real, como tal, pero leva 5 goles sendo o dianteiro do centro con moita diferencia que máis minutos disputou. E o de Pablo Durán o mesmo, non tivo o protagonismo de Alfon ata o partido do Sevilla, que eu o pedina que Claudio Díaz despois deume o capricho por esa liña interna que temos, partidazo contra a Real, pero tamén, sí, gol contra o Alavés, pero últimamente non está contando tanto, entón que Alfon sexa o mellor atacante da tempada non se pode afirmar, pero eu creo que tampouco se pode afirmar que ningún nome está por encima de Alfon nesta tempada. Para mí está todo moi equilibrado, pero sí que Alfon tivo menos minutos que tiveron moitos. Ollo que nos porque dicen... non é a ver, no seu posto, un momento. xogou moito, estaba Bamba que xogou moito, Hostia, Pablo Durán xogou moito, entón... Un inciso, que está xente por aquí comentando, comenta Julián, Marcos, por exemplo, ten mellor tempada que Alfon. Pero vamos, 100 veces mellor tempada. Estábamos falando de xogadores de ataque que... Claro. Cual foi o xogador de ataque, claro. o mellor xogador de ataque do Celta hasta hoxe? Home, creo que Starfelt tuvo mellor tempada que Alfon, Javier Rodríguez tuvo mellor tempada que Alfon. Durán tuvo mellor tempada para que Alfon. Bueno, para min o do Celta este ano é para estudialo. Para min, se tiviese que escoller ahora mismo os 3 mellores son Marcos Starfelt e Javi Rodríguez. Para min. E curiosamente o Celta ten moita facilidade arriba, pero encaixa moito tamén. Entón, é un misterio gordo para... o sea, que os mellores da tempada estamos casi todos de acordo que son os centrais. Que o Celta destaque por marcar moito, pero tamén por encaixar moito, é canto menos curioso. É que tú mira onde vai o misterio, que o Celta leva 42 goles a favor, 42 goles en contra. O sea, debe haber 6 equipos con máis goles en contra que o Celta, e o Celta vai octavo. Bueno, cousas veredes. E melloramos moito porque ao principio de tempada, se lembrades, éramos o segundo. O sea, melloramos moitísimo. Está tomando moitos riscos. Bueno, tamén ten que ver, eu creo que en ataque non hai nadie indiscutible. Nin sequera hoxe en día Iago xa non pode chamarse indiscutible. Entón, en ataque é moito máis difícil destacar se tes os minutos moi repartidos. En defensa son os defensas A ver, o que non podemos é ahora ser oportunistas co tempo. Porque quero dicir, o de tema de Iago, o non podemos decir ahora a Iago despois de estas lesións de estar mal, que supoño que estará coas espaldas ás voltas e todo iso, falar de Iago así ahora cando realmente tú miras a temporada e como xogou, e os partidos que xogou e todo, o equipo con Iago e sin Iago é un equipo, un Celta totalmente diferente. Sí, a ver, pero estamos en abril e nos queda moi atrás. Eso por un lado, claro, pero é que o tema é que non, xa, ben non sei, pero digo, non temos memoria, entonces actuamos cousa. Entón eu digo, é que Alfon, moito que iremos, ahora mismo está nun nivel alto, temos ese hype con el porque está xogando, que é un espectáculo. Pero é que a verdade é que Alfon 18 partidos. Como? En decembro os partidos foron no Pizjuán, en Anoeta e non recordo que partido máis. Como xogaba en decembro, Alfon? Recordas os partidos do Pizjuán e contra Real en Balaídos? Sabe Dios. Para mí foi o mellor, non foi partido. Contra Real sí que partido que xogamos Alfon, Pablo Durán Sí, en Sevilla tamén Borja Iglesias, que Borja fixo un partidazo tamén abrindo ocos increíble. Pero bueno, quero dicir, pero no Pizjuán tamén.
non digo que xogara mal, a ver, non estou dicindo en ningún Non momento que Alfon avanzamos, xogue mal, ni moito menos. Non agora. Non podes Pero decir Alfon agora está ben. no, Sodes como os no, a políticos, ver, macho. En el Sodes os Madrid políticos. perdón, déixame falar. Non estou dicindo que solo sexa agora. Estou dicindo un nivel moi alto e por iso tamén estamos con ese hype. Non estou dicindo que anteriormente non xogase ben, que xogou ben. Pero que estamos falando de 18 partidos, 3 goles, 2 asistencias. Tampouco vexeu que seña... En plan, Williot xogando ao principio pouco, porque Williot tamén foi suplente. Non vayamos a de tal. Xogou algo máis que Alfon, sí. Pero é que levamos... Espera, as cifras de Williot... Pero 4 goles e 3 asistencias. Ou 3 goles e 3 asistencias. 3 e 3. Ou algo así. Quero dicir, están aí. Quero dicir, Pero non, é que non podemos, quero dicir... Alex, chámalle no, fillo de puta, que non tiña sentido. non. No, pero refírome que eu entendo... Pero que xenera, cantos goles e cantas asistencias leva Fer López? No, pero está claro, pero Fer é un xogador diferencial, pero bueno, pero cando entre xenera, pero que vas a decir, que é un dos mellores da temporada, Fer López? No, pero porque non Fer López está, quer dicir, é un gran xogador, empezou a xogar agora, está moi ben, pero quer dicir, hai moitos xogadores que rendiron e gracias a iso está o Celta onde está, e tampouco había que facer unhos grandes números para estar ou ser dos mellores en ataque, porque Borja leva uns números pobres, Yago non está ao nivel que estaba, os teóricamente que iban a explotar como Williot Schweder, pois non acabou de explotar ou cousas así. Entonces, ao final, pouco que entres, marques un par de goles aí consecutivos ou unha xornada xogando ben, vais che dar máis bombo. Con isto quere dicir que Alfon sexa malo? Para nada. O sea, é o que digo, ahora mesmo, estou non dicindo eu, pechemos este debate, por favor, pechemos este debate. Temos que seguir avanzando porque senón vai nos dar as 2 da mañá. Quero facer unha pregunta a cada uno. Cuestións tácticas, movementos extraños e parellas incluso. Empezo por o señor Alex, que me dé a súa opinión. É verdad que te cuadrou do outro lado do campo, pero ese movimento de querer adiantar liñas cun Ristis que igual non lle daba pa moito, sai no descanso, adiántase Marcos Alonso e a defensa queda un pouco pilluca ca entrada de Jailson, non sei se tú é un movimento... Papegue tropado. É un movimento que esperabas, non che vou dicir se crees que deu efecto, porque a todas luces diríamos todos que non. A que crees que se debe que non xogue, por exemplo, Carlos Domínguez neste equipo? A ver, o resultado diso para min non marca precisamente o resultado. Primeiro minuto, primer gol. Non vou decir que é culpa de Marcos Alonso e Jailson ou Claudio, pero creo que algo ten desaxustar a liña que mellor funciona no Celta. Para min moito sentido non ten. O de Carlos, eu aí xa non me meto, non estou nos adestramentos. Para min Jailson é un xogador que sin ser un virtuosísimo sempre cumpriu. Para min Carlos tamén. Unhas preferencias non me meto. Sempre preferirei máis se tes que sacar o balón un zurdo na esquerda e un dereito na dereita. Sempre o preferirei. Pero se non queres cambiar a Javi, pois se confías máis en Manquillo e o cuello que levaba para distraer a Fabio Silva e que le mirase pois eso, a moda, pois non sei. Chamoulle Manquillo? Para min un desastre absoluto, Pode ser que lle chamara Manquillo a Jailson? A xente do chat que... Non sei, escoiteiche Manquillo, digo, hostia, onde nos vamos a Manquillo? Nada, cousas miñas. Bueno, por que Claudio prefireu a Jailson antes, por exemplo, Carlos Domínguez? Pois eu creo que sencillamente porque Jailson ten un trato de que non ten Carlos. O partido pintaba para ter o balón moito máis nos pés, entonces pois mete a Jailson nesa posición para ter máis o balón, máis dominio e precisamente adiantar un pouco a Marcos para que lle dé un pouco máis de profundidade ao equipo desde a perspectiva de filtrar un balón, de un centro, de un tiro, de calquer cousa, para dar ese tipo de profundidade. Pero, quero dicir,
claro, vistes un santo para desvestir outro. Entonces o tema é que o facer e meter un xogador que saca tamén o balón, pero que defensivamente non é tan contundente, aí estivo o problema. Simplemente iso. Unha pregunta que tengo eu. A ver. Se o que queres é máis profundidade tiros a porta e aportar máis ofensivamente que Ristich, que non foi moi difícil, por que non pode sacar, non como en Mestalla, que é onde funcionaba, pero por que non pode sacar agora a Pablo Durán pola banda? Sí, E outra cosa, sí, se sí. queres ter o balón, non ten máis sentido meter a Sotelo, que é un Sí, claro. central, Eu e botei moi outra en A ver, falta a cousa, Sotelo. a ver, o sea, eu tamén o penso. O que pasa é que eu creo que Claudio, a súa idea e o que traballou en Ilais é que Ilais se meteu moito, o sea, quer dicir, o descolgate, sí. Ilais descolgouse seguido a media punta. Non sei Sí. se vos fijastes, pero quen estaba Sí. facendo a media punta no lado esquerdo era Ilais e estaba Alfon partindo desde o extremo esquerdo. O que facía é que igualaba en número de 5 e 5 os xogadores do Celta, cos 5 de Las Palmas, e Alfon tiña un para un sempre. Non tiñan superioridade os de Las Palmas. Entonces, claro, el o que buscaba era, por eso tamén Alfon se puxo as botas un pouco, porque Alfon nun para un é super peligroso, poder encarar a un tío solo en vez de que lles teñan facendo ben a cobertura, pois claro, iso influiu moito. Aí nese caso si me gustou moito o plantexamento de Claudio. O que pasa é que eu tamén, pois, na forma en que ti ves Alex, claro que a min Sotelo me entraba en algúns momentos do partido, igual modificar ese ataque e sí que entrara Sotelo para ter máis balón aí e non desestabilizar a liña. Pero bueno, eu a Pablo houvese metido de inicio de dianteiro centro, xo dixen desde o principio. En plan, houvese das máis profundidade e máis movimento. Pero bueno, entrou e Eu tamén, pero fixo xa ben que o tamén. tes no... Saliu de carrilero, fixo ben. O sea que... Bueno, pois nada, que penso que a dupla Iago Aspas, Fer López podemos la deixar para outro día, no cual estén un pouco máis atinados. He de decir que lle están dando moitísimo bombo a ese pase de Fer López a Ilais, que é un gran pase, pero que Que a maravilla. defensa das Palmas, cuidado, Sí, no, é unha Cuidado, charanga. É unha charanga, porque ven un balón pero, alá arriba e tú oíste, así. pero o de Fer López é escandaloso. Calquera que vexa a Fer López é imposible que non se enamore del porque non é só ese pase. É os movementos e a visión de xogo que ten, e como conduce o balón, como sabe cando ten que regatear, como sabe cando ten que filtrar un pase, o sea, aparte que corre pelexo, o sea, a min Fer López tenme, vamos, enamoradísimo. Poucos minutos, Pablo, seguro que queres deixar para outro día o de Iago Aspas e o de Fer López, non xa ver. por Fer López, sino por Iago Aspas. A Eu ver, creo que hai que falar de Alex, Iago Aspas. rápidamente, tes 1 minuto e medio para o teu veredicto. Vale. No, sobrame minuto e 29. Unha pregunta clara, directa, cortita e ao pé. Que fai Iago Aspas xogando de dianteiro centro de costas a portería? Por favor. Pode explicármelo Mario Seijas, por favor? Porque eu non entendo. Eu dille voltas a ese movimento. Pois, dille moitas voltas e non o podo entender. Eu creo que Claudio trabúcase un pouco nos cambios e o teme que cando, o sea, o meter a Fer López no sitio de Iker non vai a quitar outra vez a Fer López para meter a Iago, porque Iago é onde ten que eso. Entonces, para que xogaran os dous, foi o digamos que fixo un apaño, o sea, é a única lectura que por aí, eu penso un apaño que quixo facer un apaño para, oye, os galóns de Iago siguen sendo os galóns de Iago, porque por moito que queiras, aínda que estivo mal, hai que recoñecer que non foi un gran partido. Eu tamén son dos que metería a Iago titular todos os putos partidos sí ou sí. O sea, para min. Pero porque Iago condiciona os xogadores, porque Iago nun momento dado saca a varita e fai o que fai, e marca un pase, gol, eso está. É moi diferencial, é perro viejo, non sei, ten moitas cousas todavía Iago, ten moito que decir. Saiu mil historias, pois sí, pero bueno, oye, Iago agora, pois cada lesión que teña vai a tardar moito máis en recuperar, pero para min é Iago, sempre será Iago, o sea, de momento eso innegable. Pero ahora mismo, por exemplo, está a moito mellor nivel
Fer López que Iago. É unha realidade. Non obstante, é o que digo, Fer López ten moito tempo a aprender cousas de Iago, Fer López ten moito tempo a xogar e Iago é o que digo, en plan, Iago igual o que hai agora é que darlle minutos para que volva a pillar ritmos de partido, se pode físicamente, porque non sei como está, a nivel físico como a min Iago é Iago. Pon aquí Luis Rial, o Luns perdeu 2 puntos Claudio. Non sei. Non sei hasta ese punto, pero... Agora... A ver, outra pregunta. Agora vou a falar... Eu, Alexander, adestrador do Coruso, non Claudio Xiraldez, pero eu, se Cuidado estivera Coruxo, no cuidado banquillo do Coruxo. campo, Que ven a Unión Deportiva se Ourense por aí, estivese, cuidado. se estivese no banquillo do Celta, dou opcións, es que nun segundo venme opcións á cabeza. Se ti tes, o sea, se ti ves mellor a Fer López, que é moi probable que o sea, este mellor que Iago Aspas e non é ninguna, o sea, Deus me libre, como dicen, de criticar a Iago, e para mí Deus, que non sou moi religioso, para mí Deus é Iago, ou Jesucristo. Deus é o escudo do Celta, Jesucristo é Iago. Pero tú mira que voltas Entón, das, Alex, a 1 da mañá, Que me estás contando de Dios? Nunca voy a criticar. A ver, ao que vou. Antes de meter a Iago de dianteiro, non podes, como xa fixo en Mestalla, non sei se foi con Iker ou con non sei, quitas a Ilais, metes a Fer López un pouquiño máis atrás e Iago por dentro con el para que pois eso, combinen. Ou xa que tes que vas 1-1 e tes que arriscar, e se non queres quitar a Alfon, metes a Jailson na dereita, quitas a Javi Rodríguez, metes a Jailson na dereita, Marcos Alonso volve ao central esquerdo e metes a Alfon de carrileiro, entre comillas, e Fer López e Iago na media punta con Pablo ou Borja arriba. A ver, apaños, pones esas apaños. caras, pero digo eu, é mellor idea poner a Iago de costas a portería loitando con centrais cando xa nesas alturas de partido estaban en bloque baixo? Pregunto. Estou con Sí, Alex. eso é verdade, aí dou razón. Non é o ideal, pero estou falando dende o prisma de que non queres tocar a Fer López porque o acabas de sacar, non queres tocar a Alfon porque é o maior perigo do Celta e queres sacar a Iago, que nadie te obliga a sacar a Iago, pero eu digo que se no 45 sacas a Fer López, ti xa sabes que se queres sacar a Iago en cualquier momento vas a ter ese problema. Sí, pero está claro, pero o que pasa é que eu creo que el sí que viu realmente ben. Como non tivo un bon partido Iago, pero hai que recordar que Iago Aspas foi dianteiro durante moito tempo e que sí que podría haber ben. Tes razón de que contra dous centrais de costas e mil historias pois non aporta tanto, pero a mellor a intención é que Iago sacara un os centrais de línea para que puideran precisamente entrar Fer ou outro por detrás. Pero esos movimentos faltaron. Se é por iso, sí, pero claro. Faltaron. Che dou a razón, pero bueno. Igual 15 minutos antes, cando as Palmas aínda presionaba arriba, pois sacar a Iago, pero ya, xa, cando tes un equipo en bloque baixo non ten sentido meter a Iago da Costa a esa portería. E Iago xogou certos partidos de dianteiro, pero recordad que Iago cando deu o paso adiante con pois mira, eu vouche dicir, por así decirlo, xogou partidos con eu todos, vouche dicir, a pesar de que foi o mellor do partido, eu nos minutos de cara a recta final, eu a Alfon vino sin gasolina, e houvese metido a Iago no seu sitio natural e houvese cambiado a Fer López ao lado a outra media punta e houvese quedado a solución feita. Eu non sei se dese lado Alfon, o sea, Fer é moito Fer, Habría que ver. Fer, pero o tema é que Fer entra como un Miura aí, entra super fresco, un rapaz novo, con moitas ideas, con moito tal, entonces, aínda que entre por ese lado, sabes que vai a polo menos, non sei se vai a rendir como no outro lado, que seguramente non, que o perfil dereito é mellor para ele, pero sabes que van a pasar cousas e que vai a incomodar moito a defensa. Mellor que o que fixo con Iago, pois probablemente, sí. Bueno, amigos, acabouse o conto. Se aquí chegamos, xa daremos os MVPs os pufos noutro momento. 1:03 minutos da noite. Que pasa con Alfon e con Sergio Carreira? Dous xogadores que quizáis estábamos
no paso de que evolucionou o tema de agradecer gañarse un sitio na pretempada, dous xogadores que quizáis se viron máis fora que dentro en algún momento, no caso de Carreira varias veces que tuvo que irse buscar a vida por aí adiante, pero aparece un home que se chama Claudio Giraldez e ábrese un prisma totalmente diferente, quizáis tamén, ollo, marcado por unha situación económica do clube que eu creo que non se está tocando todo o que igual apremia a situación. Vamos, Mais alá diso, vamos a ver. Alfon, Sergio Carreira, pasan os meses, último ano de contrato ambos, cobrando 4 perras, é certo que os recién renovados Hugo Sotelo e compañía non é que estén gastando un diñeral en pagar os seus salarios, pero si é certo que un escalón bastante máis por abaixo están Alfon e Sergio Carreira. O Celta sigue esperando, Alfon e Carreira siguen esperando, son un xogador que intentou na segunda división e non lle acabou de salir, e por outra parte un canteirán, creo que son dous casos distintos. A hora de quizáis falar de cuánto pode esperar polo Celta un e cuánto pode esperar outro. Nas últimas 24 horas falouse de que, como xa sabedes, Alfon e o Sevilla parece que está moi cerca, moitos contactos, creo que nada definitivo, porque si ben é certo, Alfon deu unha entrevista hai pouco falando da súa intención para renovar polo Celta e demais, e lóxicamente se tú tes un xogador que a día 1 de abril ou incluso a 15 de marzo ten un preacordo con outro clube, sendo o Celta, inda que cambien as cousas, hai cousas que non cambian, eu non sei se estaría na grada ou onde estaría ese rapaz, por moita necesidade que teña o Celta. E despois aparece o caso de Sergio Carreira, que o tema do salario é algo que quizáis pode distar as pretensións do xogador que as pretensións do Celta. Eu creo que aquí é a situación máis reconducible. Si falamos de cifras, como xa comentamos previamente, ao redor dos 900 para un xogador de primeira división titularísimo, como ven sendo Sergio Carreira nesta tempada, quizáis pode se quedar un pouco corto, o futbolista pode pedir un pouco máis, o Celta seguramente pode dar un pouco máis, e creo que as dúas partes están condenadas a entenderse. Co tema de Alfon, veremos. Penso que é difícil pensar que Alfon hoxe está 100% fora do Celta, porque senón non estaríamos vendo aquí deste lado o muñeco celebrando un gol, seguramente estaría noutra parte, e porque ademais son xogadores que teñen xa o cu pelado, que vas a un lado, vas a outro, pasaránche moitas cousas pola cabeza, non acabo de amoldarme aquí, coller a moza e cambiarme 500 km lonxe da miña casa porque teñome que ir cedido un ano a outro equipo que non me dá tempo casi nin a facerme compañeiros, amigo de meus compañeiros. Oye, está funcionando Carreira, está funcionando Alfon, creo que é bastante máis do que seguramente se puderan esperar ao principio de tempada, e agora hai que ver que pasa, non? Axentes, Marco Garcés e Celta, si podemos falar dese binomio, e despois os futbolistas. Que pensades vos? Que decisión tomaríades? Que creedes que va a pasar? Quen ten a maior responsabilidade? Porque xa sabedes que o celtismo non deixa títere con cabeza, e no momento en que empeza a sonar ou parece que empeza a sonar, xa hai señalamientos un detrás de outro fortes e demais. Polo tanto, quero saber a vosa opinión antes de empezar a falar de numeritos, que algún numerito caeu xa por aí. Mira, eu primeiro que quero dicir é que se ti queres a un xogador se ti queres que se quede e se ti queres renovalo, pois xa renovarías, como pasou no caso dos rapaces que xa se renovaron, en plan outros rapaces da canteira. E ademais que hai que resaltar de que se fixeron as ventas dunhas masas salariais importantes como foron as de Dubicas e as de Jonathan Bamba, polo tanto, aínda que se renovase algún canteirán, se fixera a ficha do primeiro equipo, etc., non se debería de ter problema. O sea, non lle compro a ninguén o discurso primeira de que cafrada non se poida renovar a dous rapaces, porque ao fin e ao cabo son dous rapaces da canteira,
Despois, o que sí creo que ao mellor o Celta non quere cometer erros do pasado en plan vamoslle pagar ou sobrepagar unha ficha que ao mellor pois, non é tan tal, pero claro, aí veñen os tiras e aflojas e non creo que despois dunha entrevista como tivo Alfon hai pouco, non creo que Alfon diga tantas cousas de querer renovar iso se tivo polo Sevilla, polo tanto, xa hai moitas fuentes que desmentiron esa información, Alex en concreto despois supoño que falará diso, pero quero decir que me parecería moi absurdo. Por outra parte tamén quero decir que se ti queres a un xogador non esperas a enero, non esperes a enero para renovalo. Que eso me parece gravísimo porque unha vez que entra enero calquer xogador pode negociar con outros equipos e Como é máis lóxico. no fútbol de claro, como é lóxico, o sea, eu se Alfon se fose, o sea, o único que lle poido decir é sacarlle o sombreiro, darlle as gracias por todo o que pelexou, darlle as gracias por todo o que fixo polo clube e darlle as gracias sempre porque é o tema de que é un grandísimo exemplo de que con traballo, con sacrificio e con cariño se pode chegar a xogar no en división e se pode chegar a triunfar no equipo no que estás e no que te tratan ben. Así de claro. Eu hai moitas cousas que non entendo destes temas como o de Alfon e creo que hai demasiado clickbait, que hai demasiada xente facendo pelotas e metendo merda e sinceramente creo que o Celta non o fixo ben, o mellor Alfon en certos aspectos tamén, non sei, se ele o representado mellor puideron ter algún detalle pequeno malo, pero penso que aquí o erro grave é do Celta, non de Alfon. Eu se son xogador estou na súa posición, eu houvese feito o mesmo. Como non eso? Canto che dura a carreira dun o clube vai seguir aí centos de anos, pero a túa carreira vai durar o que vai durar. Entón eu entendo que pode asegurar o futuro igual que fixo Gabri Veiga ou que calquer outro xogador. Entón digo, se el pola súa parte puxo uns mínimos como para chegar a un acordo, e se non, eu penso que aínda estamos a tempo, ou polo que se fala, eu non poido dar moitas cousas, porque obviamente a min deronme datos e cousas, algún amigo ou algunha cousa, pero obviamente pois me piden que non conte, pero que todavía non está eso, ni moito menos cerrado co Sevilla, que Alfon aínda ten a esperanza e ilusión de renovar e pois eu non teño moito máis que decir no tema Alfon. E con respecto á carreira, pois según me consta tamén, é un xogador que quere estar na casa, é un xogador que está rendindo moi ben, e creo que ás veces tamén é cuestión de que hai moitas cousas que non entendemos quizáis pola configuración da plantilla, porque, claro, se te paras a pensar no carril dereito, está Sergio Carreira, está Mingueza, pode actuar Hugo Álvarez, incluso temos ahora mismo a Manquillo que se vai a ir, pero bueno, vai chegar Javi Rueda, pero por eso digo, si se vai ir Manquillo, pois xa ven Javi Rueda, pode ocupar perfectamente en caso de que entrase, non sei se van a querer facer fichajes o que non entendo é por que estas negociacións tan duras expoñéndose tanto ao Celta para que poida chegar calquer equipo e levalos. O sea, é o que non entendo. Agora que eu estou convencido de que os dous rapaces non creo que señan nin eles parvos como para forzar unha salida do Celta cando precisamente Giraldez e o sistema de Giraldez beneficios moitos dous. Os dous sacaron o seu mellor rendemento a todo agora aquí no primeiro equipo e é donde mellor e máis demostraron. É que penso que eles non son parvos, eles saben que aquí van a poder dar rendemento, van a poder ter minutos e van a poder medrar. E penso que o Celta tampouco é parvo nese aspecto. O que non entendo é por que hai eses tiros e aflojas que para min non veñen a cuento. Eu antes da valoración de Alex sí que quero... Bueno, temos unha enquisa no chat ahora para que a xente vote quen considera que ten maior responsabilidade neste tema, se os propios xogadores ou a dirección deportiva ou a dirección técnica do Celta, pero penso que por facer un pouco de abogado do diablo dos dous, penso que pola parte dos xogadores teñenlle bastante que agradecer o Celta. E tamén penso que son dous xogadores que lonxe de Claudio van pasar algo de frío. Veremos despois o que pasa, pero bueno, neste Celta parece que... Bueno, como última puntualización quería decir, para min igual o problema é que os dous están en máximo rendemento xusto agora que están en último ano de contrato, que pasa de enero
etcétera, etcétera. Entonces creo que aí está un pouco a cousa, claro, que eles intentarán apretar para coller o máximo de euros posibles, obviamente. Eu tamén barrería para a miña casa, entonces está un pouco o problema aí, pero eu creo que ao final se acabarán entendendo tanto como outro. E se non se chegan a entender, quero dicir, se de verdade Alfon ao final, pois o Sevilla o tenta, se vai, eu, de verdade, que lle desexo o mellor e non lle, o sea, non teño ningún problema. Ningún. A ver, Quero dicir, aparte que creo que dos xogadores que hai agora mesmo na primeira plantilla, nin todo, calquera é prescindible. Igual o que vexo menos prescindible pode ser Marcos Alonso pola seguridade que nos dá, mira o que che digo. Pero o sí, resto, pero xogar con eso, Mario, eu non o compro para bueno, nada. Non o pero é o compro que para digo, a nada. ver, mira, escoítame, sale Bamba, no perfil esquerdo estaban xogando Williot, Alfon e Bamba, non? Esos tres. Exacto. Williot e Alfon son perfiles máis parecidos, non? Quero dicir, un é encarador especialista en espacios curtos, como pode ser Alfon, e outro é un encarador en espacios máis amplios, como pode ser Williot. E outro era, pois, ese xogador máis interior, máis asociativo. Vai se Bamba, fichan a Iker. O sea, quero dicir, pero que se vaya a Alfon, tamén sigue quedando Williot, o sea, un perfil encarador e iso. Williot ten 21 anos, o sea, todavía é un neno, o sea, Bueno, máis alá do que quede Alfon ten ou 25. deixe de quedar que non son Non, partes responsables desto, sí, non está creo, claro. quero dicir, que non creo que haya que facer tanta bola, nin tanto drama, nin tanto catástrofe. Si hai Eu que ojalá se facelo, quede si hai que Alfon. facelo, non vamos Ojalá a se ir a quede Alfon, Champions pero non se porque pode. se quede Alfon ou non se quede Alfon, e seguramente se nos lo dixeran a principios de tempada non creeríamos que estuvéramos facendo este debate a estas alturas da película, pero o que me parece unha irresponsabilidade é ter dous xogadores teóricamente útiles ou incluso titulares, estamos a 3 de abril, siguen sin renovar e tú na tua cabeza pensas que van a esperar toda a vida por ti porque lle diches unha oportunidade cando están pasando os meses pides algo parecido a rapaces que igual teñen incluso bastante menos partidos ás súas costas no fútbol profesional, que igual non deron tanto rendemento. Bueno, que aposten por ti parecido o que estás vendo ao teu redor, sabendo que pois en moitas ocasións diches o brazo a torcer para irte por aí de baile moitos anos porque non te cuadraba, porque chegaban Solaris e para ti nunca había oco nin siquiera para facer unha pretempada e tal cual. O contexto é diferente, pero no, o contexto é que 3 de abril o contexto é diferente, está claro do final, que non está. Tes dous futbolistas titulares sin renovar, sin saber que vai ser deles, sabendo que acaban contrato e que son futbolistas válidos para moitos equipos en primeira división. Sí. Si tú pensas que por caridad vai estar todo o mundo esperando por ti pensando que eso non estou de acordo. Estou totalmente de acordo. Pareceme unha irresponsabilidade que non sei en que equipo de primeira división se pode facer. Neso estou de acordo. O que quero dicir é que tampouco hai que armar tanto drama porque cando neste programa cando se foi un drama, como non vai ser un drama? Había, no, pero escoítame, había un drama a xente dicindo, pois nada, a intentar salvarse. E cousas así. Pero que non estás entendendo, non estás entendendo o debate. O drama non é que xogue Alfon ou que non xogue Alfon. Si te entendo, pero quero dicir ou sexa non sei, o Carlos Domínguez, pois que chegues a este punto, xogue, non xogue, xogue máis, xogue menos, marque máis goles ou marque menos goles. Pero non pode ser é que tú penses que vas vivir da caridade da xente, facer esperar a xente e non ter absolutamente nada cando lle queres pedir 100.000 tristes euros que é un club de primeira división pola baixa, máis que algún canteirán que leva 20 partidos co primeiro equipo, e fanche esperar, e espera. E mentres, un noruego que non vale nin para carrilero de momento e paga 5 kilos. Un Tadeo fai non sei quantos anos que pagas outros 5 kilos. Eu entendo que a xente este de volta e media pola cantidad de salarios, marchesines, Solaris e historias que levamos pagado hasta hoxe. En un momento en que tes, de verdad, que non é un gasto que eu me nego a pensar que despois de o que choramos, que non sei quanto choramos que decía Mario con Dubicas, o que desde logo non choramos con Bamba, etc. Eu non creo que a situación do Celta sea tan proviña
para non poder contar con estos xogadores, metelos en plantilla, enchufalos e sobre todo que non te estés xogando as cousas ao final. Estamos a principios de abril empatados a puntos co sétimo clasificado que marca Europa League e tes a 2 xogadores que a xente está máis pendente de se van seguir o ano que ven, se tense que ir a grada, se que vai pasar por eles, porque por pura inconsciencia. É que eu non entendo cual é a outra posibilidade que pode haber neste aspecto. A deixadez. É que non sei, que hai cousas que descoñecemos aí porque moi normal non é. O sea, quero dicir, hai cousas que non, porque quero dicir, moi normal non é. Normal está claro que non é, pero Algunha explicación terá que ter, porque quero dicir, por onde lla é o que ves? digo, Por onde lle ves a explicación? xa, pero no, é que eu non lla vexo tampouco, por eso digo que en plan, non entendo, non sei, pero hai certas fichas que é o que digo, o sea, elixeiráronse e todo iso, podíase haber renovado perfectamente. Eu tamén digo, é que é o que quero dicir. Quizáis isto afecta máis porque agora mesmo Alfon está sendo o mellor atacante do equipo, por eso Porque te doe acaba de tanto, meter un gol e o día obviamente. seguinte dice que está firmado co Sevilla, pero que eso en Claro. que casa pasa eso? É que eu non No, do xa. creio. Alex, que estás moi calado. Sí, a ver, eu quero medir moito as palabras miñas porque quero medilas. Tiven sorte de que o podcast fose hoxe non onte. Bueno, vais a perdoarme, pero vou falar en castelán porque quero medir as palabras e quero falar cómodo e Dale sin problema. Adiante, perdonámoste por esta vez. Altri non. Eso, solo por esta vez. A ver, a mí yo no voy a entrar en detalles, sé cosas, pero no voy, o sea, no quiero entrar en detalles. Lo único que digo, quiero ir por partes. Muy extraño que Alfon marque un gol. Al día siguiente venga Víctor Sayans diciendo algo y de repente, cuando lo dice Víctor Sayans, ya todos los periodistas, todos los informadores aquí en Sevilla y todo ya saben cosas. Lo que pasa es que, claro, cada uno sabe una cosa. Hay unos que te dicen que sigue negociando con el Celta, otros que está 100% cerrado, otros que firmó hace un mes. En Sevilla te dicen que el Sevilla está intentando adelantarse al Celta. A mí me parece muy raro que la información de que esté cerrado salga antes en Vigo que en Sevilla. Eso lo primero. Partiendo de la base de que, como sé cosas, no me creo a ningún periodista. ¿Me entiendes? Pueden estar equivocados, no digo que mientan no quiero que nadie se sienta ofendido, no digo que mientan ni nada, pero a todo periodista se la pueden colar y los periodistas, informadores y así, pues ya sabemos cómo son, de que es bueno para ellos ser el primero que lanza una noticia, ¿vale? Alfon no está, es lo único que voy a decir de lo que sé, no ha firmado con nadie, ¿Que puede tener preacuerdos? Sí. ¿Que puedo tener acuerdos verbales? Sí. ¿Que puede tener un precontrato? Sí. ¿Que está esperando al Celta? Está esperando al Celta, pero no está esperando al Celta en marzo, estaba esperando al Celta en febrero, estaba esperando al Celta en enero y quería empezar a hablar con el Celta en diciembre. La respuesta, en verano. ¿Por qué? Porque hay mucha gente, pero se van Bamba y Dubicas y sigue sin haber negociación. Porque va a haber jugadores, tenemos muchas fichas. A mí eso de que no renueves a alguien que está demostrando que puede rendir por alguien que ya se ha demostrado que no rinde, no lo entiendo. Es como si el Barça no renueva a Messi porque van a volver de cesión Rafinha, Denis Suárez, Overmars, Rochenbach y Kluivert, ¿sabes? O sea, es una tontería como un piano. Dicho esto, yo estoy bastante decepcionado con la afición. Aquí se piden A ver, primero, sé que vivimos en el mundo de la información, sé que la gente hoy en día es muy manipulable y no quiero que se ofenda a nadie, pero el que se quiera ofender, pues que ofenda. La cuestión es así, tú lees una noticia, ya te la crees, sin contrastar, sin hacer nada, ya te la crees y ya estás votando mierda. Alfon, vamos a ponernos en el caso de que haya firmado con alguien que no ha firmado.
es un tío de 25 años, es un tío que es de Albacete, es un tío que el Celta ha apostado por él, sí, pero él también ha apostado el Celta, que podía haberse ido a segunda división teniendo ofertas cuando tenía derecho a estar en el primer equipo y lo podía haber reclamado la ficha del primer equipo y bajó al filial porque es lo que le pidió el club. O sea que sí, que Alfon le debe al Celta, pero Alfon se ha portado también muy bien con el Celta. ¿Entiendes? En el caso de que esté fichado, A ¿qué la tiene de grada. malo fichar por otro equipo? ¿Vamos a juzgar a un jugador porque busque progresar económicamente? Estamos hablando, como puse el ejemplo de Gabri Veiga de irse a Arabia y el Cross tenía muy fácil hablar con el banco lleno de millones cuando Gabri Veiga no había ganado ni 2 caramelos todavía, digo lo mismo con Alfon. Alfon no es Yago Aspas, no tiene millones en el banco. Alfon tiene poquito más millones, igual, o sea, más miles de euros, que no llega al millón, que lo que tiene igual un poquito más de miles de euros que mi vecino del sexto, ¿entiendes? O sea, este es el Joder, puto contrato de su vecino. vida. Nunca había sido profesional hasta hoy. Sí, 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 sí. ¿Qué tenemos que reprocharle? Nos parece mal que Alfon se vaya al Sevilla, pero nos parece muy bien que Larsen venga aquí a Vigo en vez de quedarse en el Groningen cobrando menos. O nos parece bien que venga Dubicas aquí a Vigo en vez de seguir en el Utrecht. O nos parece bien que Bamba fiche libre por el Celta y no renueve con su antiguo equipo con el Lille. O sea, nos parece bien los que vienen aquí a Vigo, pero no nos parece bien que se vayan de ahí. Poniéndose en el caso de que Alfon hubiese firmado, que lo recalco, no ha firmado con nadie, no está fichado por nadie, ¿qué hay que reprocharle? ¿Que tiene que ir a la grada? ¿Por qué? Se supone que ha firmado por otro equipo hace un mes, bien, vale, el otro día sacas un punto por él y va a ir a la grada. Yo hoy, la camiseta de Alfon, ¿sabéis por qué la tengo aquí y no la tengo puesta como la de Amena así? Porque quiero dejar claro que yo he llorado por este escudo antes de que Alfon nazca. Alfon tiene 25 años, yo tengo 33. Yo con 8 años ya lloraba por el Celta. A mí Alfon no me da de comer, a mí Alfon no me da nada. Pero deja mucho que... Luego es lo que digo siempre y me va a acabar odiando todo el celtismo, pero es que luego vamos de afición ejemplar. Y estamos, ya he visto, hay que silbarle en balaidos, tiene que ir para la grada, a un jugador que hace 2 días te estaba dando un punto, a un jugador que se sigue dejando todo por esta camiseta y por unas informaciones de un periodista de Twitter, que te repito, los periodistas ¿cuántas veces han fallado? Que yo entiendo que su trabajo es difícil, pero en verano ¿cuántos nombres dan? ¿Cuánta gente está fichada y al final no viene nadie? ¿Te crees esa Te información? sorprendería, te Y ya decir, sorprendería. Los que posible, están fichados que después no encima están vas a fichados. perjudicar. Dejando en la grada vas a perjudicar a esto. Y eso se demostró el lunes. A esto, no a Alfon. Que si Alfon ha firmado, esté 7 partidos en la grada, en verano, se coge vacaciones y está ahí en Nervión en julio para hacer la pretemporada. Vas a joder más a este que a Alfon, Y, y eso que no lo entiendo. Y otra cosa es que si la gente pensase un poco antes de hablar, yo he visto muchos insultos a Alfon de que es un mentiroso, de que se ríe de nosotros porque ha estado dando declaraciones de que se quiere quedar en el Celta durante un mes entero. Ahora os digo yo una cosa, si estuviese firmado por el Sevilla, si estuviese fichado por el Sevilla, ¿os creéis que a la directiva del Sevilla le va a hacer mucha gracia que Alfon diga más alto, más bajo y de todas las maneras posibles que se quiere quedar en Vigo, que quiere seguir en el Celta? Y Alfon también es tonto. Alfon quiere contentar a una afición durante 2 meses a costa de cabrear a una afición de 3 o 4, que luego digan, este ha venido aquí pero se quería quedar en el Celta, que tiene muchos menos títulos que nosotros, que son mucho peores que nosotros. Si quería quedarse en el Celta, que se queda allá. ¿Qué sentido tiene eso en Alfon? Y ya te digo yo, los jugadores hoy en día dan las declaraciones que dan, con lo fácil que es si le preguntan y está fichado por el Sevilla, decir, no, esos son temas de mi representante y ya veremos lo que pasa. No, Alfon se está mojando y está diciendo que se quiere quedar en el Celta. Y sinceramente, pienso que mucha parte del celtismo no se merece un jugador, porque Alfon podría haber fichado en enero por otros clubes. Y el Sevilla, que es más reciente, podía estar fichado por el Sevilla. Y repito, sigue esperando por el Celta, en vez de coger la primera oferta que le llegue a montarse en el primer avión, como muchos canteranos han dicho aquí. Y no quiero calentarme más, porque cada vez que hablo más me voy calentando, pero deja mucho que desear la actitud, que sé que son, ya me lo han dicho por aquí, 4 tuiteros random, pero es que son más de 4. Y no sé si serán siempre los mismos o no, porque no tengo el suficiente tiempo como de perder como para saber qué dijo aquel en esta o en esto. No sé si son los mismos, pero no sé, que hay que cuidar más de lo nuestro y sinceramente hay un chaval que está priorizando quedarse en Vigo pudiendo coger otras ofertas y aquí se le está
diciendo de todo. Y los jugadores no son tontos. Y los jugadores ven las cosas. Igual el Alfon que teníamos on fire el lunes, en Mallorca ya no está on fire, con el Español ya no está on fire y lo tenemos 2 meses que no está on fire. Allá cada uno con su conciencia y a ver si aprendemos a hablar más de lo que sabemos y de lo que no sabemos quedarse callado, como yo hago muchas veces. Yo, si no sé de un tema, yo me quedo callado y espero a ver qué pasa. Boas noites, Antón. Boas noites, Mario, Pablo. Eu non sei se vai ir Alfon, pero o que sempre me alegro é que veñan Antón. Eso está claro. No, a ver, eu quería, non sabía se estabades aínda en directo ou non, porque, bueno, quedamos sen luz, porque estamos aí unha troboada impresionante, posibilidade de tornados e cousas así, pero quería, lo menos, xa que levaba un tempo sen pasarme por aquí, e, pois, agora que temos luz de novo, durante uns minutos, pois, pasar e saudar. E sobre todo, bueno, vexo que... Bueno, eu deixei de ver cando estabades a falar inda do partido, así que levo como unha media hora prácticamente sen luz, así que... pero ese tema é un tema interesante. Eu só deste tema gustaríame dicir dúas cousas. Primeiro, non hai que creer todo o que se lee. Especialmente nas redes sociais, especialmente, pois, dependendo de cales sean as fontes, e que eu non sei cales son as fontes, pero tamén hai que saber contrastar as fontes e ver se o que se di nun sitio é para gañar likes, dislikes, todas esas cousas, non? Ou se realmente hai unha base de realidade. Ese é un traballo que moitas veces os estudantes na universidade dígolle que se ides escribir un traballo sobre Camilo José Cela, pois non hai que poñer Camilo José Cela no Google, e o primeiro que sae pois é o que imos citar. Hai que buscar libros, hai que buscar algunhas fontes que sexan fidedignas, non? Entón, non sei se neste caso as fontes son fidedignas ou non, porque pasei todo o día na universidade a dar clase e despois coa treboada pois quería chegar a casa o antes posible, porque senón o mellor xa nin chegaba coas inundacións que imos ter. Pero esa é a primeira cousa, que hai que saber contrastar as fontes, non creer absolutamente todo o que se lee de primeiras. E o segundo, a cuestión da bancada. Home, a bancada non hai que votar a ningún xogador que poida aportar o equipo. Fíxose noutras ocasións e a min non me gustou. Non quero que se volte a facer, excepto cando esteamos a falar de xogadores que estean probados delincuentes pola lei. Esa é a única situación na que eu enviaría a un xogador á bancada. Pero non porque decida fichar ou non fichar, porque finalmente os xogadores son profesionais. Eu, por exemplo, persoalmente non entendo a situación de Gabri Veiga fora do diñeiro e dos cartos e tal e cual, porque desde un punto de vista deportivo, para mí o de Gabri Veiga é un paso atrás, evidentemente, na súa carreira. Económicamente, pois el saberá, el terá os seus asesores e, bueno, el saberá as razóns polas que o fixo, saberá tamén cal foi a actitude do club neses intres, o que lle interesaba máis o Celta, o que non lle interesaba. Esas cousas eu como seareiro non as sei, entón non vou opinar sobre iso, pero o que sí digo é que como seareiro do Celta eu non quero ver a un xogador que porque diga que non vai firmar ou porque non faga exactamente o 100% o que o clube quere que faga, ese xogador teña que ser apartado. Paréceme realmente unha actitude, bueno, pode ser un pouco exagerado, pero é unha actitude un tanto mafiosa dende o meu punto de vista, non? Se non fas o que eu te digo, a bancada. Non digo que sexa o que se vai a facer con Alfon ou que sexa o que se vai a facer con Fer López nun futuro. Pero xa se fixo. Pero xa se fixo con outros xogadores, efectivamente, e por iso digo, a min iso pareceme unha actitude lamentable. Eu podo ter a miña opinión dun xogador e da súa actitude, pero que dende logo non pode ser é que un xogador que pode aportar por cuestións extradeportivas este apartado do equipo. Iso sí que para min é un erro total e realmente a típica actitude xa non só mafiosa, senón de algúns políticos que estamos a ver recentemente en certos países, bueno, algúns deles do outro lado do Atlántico para vos. Bueno, o de Gabri Veiga eu creo que a razón é máis clara. Son 13 millóns limpos que gana. Sí. 13 millóns limpos, que sería fácil. Alfon, por exemplo, teóricamente está pedindo 1,2. Bueno, o sea, o Sevilla Otra cosa.
Otra cosa que se me pasó decir, la renovación de Alfon en enero costaba la mitad. Claro, Si tú claro, quieres a claro, decir en verano, Claro, en verano, en verano, claro. claro. Ahora si quieres, si a claro, Alfon le dan Estou de 1,5, acordo. si Estou de quieres te acordo, renueva estou de con el acordo. Celta por 0,5 porque sí. Eu por claro. Eso es otra por cosa. Que encender o Alfon, debate, lo digo alto, Alfon lleva 4 meses esperando. Si fuese por Alfon, estaría renovado en diciembre, enero. Mm, Lleva 4 mm. meses esperando. Claro, si tú dices en verano, porque tenga muchas fichas, pues igual el precio sube. Al igual que igual baja, igual sube. Y el jugador, es lo que digo yo, que la gente dice, no, espera el Celta porque te ha dado mucho, sí. Y luego te lesionas. O luego no juegas. Que puede ser. Claro. Que puede ser E que quedas Willow te empieza a marcar todo y no juegas. Y el Celta dice, compuesto e no, es que mira, está Williot, está Fer López, viene Oscar Marcos, tenemos a Iago Aspas. Claro, espera el Celta. Claro, es que es muy cómodo hablar con la carrera de los demás, con el dinero de los demás. Ya casi todos sabéis mi historia, yo me he venido aquí dejando trabajos y todo, y yo si fuese futbolista, yo también me aseguro las espaldas y no espero al Celta infinitamente, porque antes del Celta va mi Claro. familia. Pues imaginaros a alguien de Albacete, que Por, repito por que es de iso, por Albacete, a iso de Juan Veiga, Fortuna, que es de Albacete, ¿eh? claro, por iso eu decía o de Veiga ten que ser unha cuestión puramente económica, porque xogar en Arabia, pois deportivamente non ten ningún aliciente, pero claro, este aliciente Claro. tamén está aí, e os xogadores Es son que persoas, non son máquinas, sempre digo iso, non? Entón, pois, hai outras cuestións aí dentro. Un pode ter a opinión que desexe ter sobre iso, pero hai unha razón económica clara, non unha pues, razón deportiva. No caso de Alfon, evidentemente, habería que pensar se o Celta realmente desexa facer un proxecto con canteira, ese proxecto con canteira non significa simplemente Ué, censura. que pasou aí? Está silenciado. este, Ai, ai. bueno, eso, semella censura, pero iso é unha mensaxe do Estado directamente a todos os teléfonos por ese Tornado Watch, no? Tornado Watch é cando Ostras. semella que vai haber un tornado, e entón todos os teléfonos de Tennessee reciben iso, que estean na área donde o tornado podría estar, pero un Tornado Watch non quere dicir que vai haber un tornado, que é posible que haxa na área un tornado. Pero bueno, o caso de Alfon, que probablemente o tornado sexa, como ti dicías antes, o propio Alfon, máis que a outra cousa, pero no caso, claro, no caso de Alfon, se o Celta quere facer un proxecto con canteira, ese proxecto non pode ser simplemente subir xogadores da canteira e despois a ver que pasa. Haberá que tamén tentar atar a algúns deses xogadores que estean a funcionar e non pensar que porque sexan xogadores da canteira van ficar no Celta absolutamente con total seguridade, non? Que os Pero hai, bueno, iso que os hai. xa se verá. Eu por encender un pouco a cousa, a miña opinión, xa vou decir, máis alá do tema carreira, que penso que é un caso diferente, Alfon xoga as últimas seguramente co Celta, quedas en primeira, o Celta aposta por el. Alfon devolvelle moito máis ao Celta do que posiblemente o celtismo, por exemplo, se esperaría. O Celta espera por un xogador que sabes que está no maior nivel do que tú te esperas, que é un perfil de xogador pois que podemos decir que incluso chama Bueno, atención, que está ben valorado nunha liga como a española, que o Celta pois non ten ese perfil, que están salindo ben as cousas, e tú, inocente de ti, decides esperar, non sei moi ben a que. Esperar. Bueno, esperas, como é lóxico, o un futbolista que polo menos, creo, non vou decir asegurar, pero creo que podemos intuir que firma un preacordo co Sevilla a espera de ver que pasa co Celta. Creo que podemos estar nesa situación, pero que igual xa pensa máis en un equipo da mesma liga, un equipo que está a poucos puntos do Celta, e polo tanto, a miña opinión neste aspecto, xa digo a miña opinión, é que unha cagada, unha pifiada, e penso que hai xente que, igual que na xunta directiva xa asumiu responsabilidades negativas, máis de un, incluído na área económica, recentemente no Celta, habería que pedir responsabilidades por aí arriba, porque penso que unha falta de
é que non chamaría de profesionalidade. Eu penso que, xa digo, vivir un pouco no outro mundo, mentras Antón nos está aí enseñando Walking Dead, que en cualquier momento sae volando a casa, a sogra, o teléfono, sabe Dios. Polo tanto, o que quería decir é que para min unha responsabilidade prácticamente total do Celta. Non creo que as exigencias de Alfon sexan moito máis que o que che pediría Alfon xogando noutro equipo se o Celta vai fichar, máis ainda por riba incluirlle o traspaso. Se tú vas fichar hoxe a Alfon, o mesmo xogador que xoga no Girona, o Girona está un pouco inflado, que xoga no Rayo Vallecano e quere fichar a Alfon, vaiche costar traspaso e vaiche pedir seguramente máis diñeiro. Tes un xogador con esas características que ten certo arraigo, non vamos a decir que é un canteirán, pero que pode ter certo arraigo, que xa amosa que é capaz de funcionar no equipo, que non o tes que traer da Liga belga porque ali meteu 40 goles e a ver como se adapta a Liga Española e xogar no Celta. Non, que te está funcionando cun adestrador que queres formar un proxecto con el de anos, de estructura e demais. Pasa o tempo, espera, sigue esperando, e agora aparece Alfon cun contrato firmado co Sevilla. A miña opinión é que Alfon non pode xogar máis co Celta, sendo a responsabilidade total do Celta. E chegará o 11 Pero de por que maio... non pode xogar máis? Eu estou en contra disso. Vouche dar os datos que eu gustan de Antonio, vouche dar ahora mismo. Pero Sevilla, explica, Pablo, por qué. Sevilla, 36 puntos. Celta, 40. 11 de maio, Celta-Sevilla. Por que non pode xogar Alfon ese partido? 11 de maio, Como estarán as cousas 11 de maio? Eu creo que... contra o Mallorca? Creo que contra o Mallorca tampouco. Pues hace 2 días nos está dando, a no ser que el contrato lo firmase ayer. Igual firmó el contrato justo ayer. Y Víctor Sayan lo supo al momento. Pero hace 2 días nos estaba dando un punto y siendo el mejor, Pois seguramente deunos un punto e quitoulle 60 minutos a Fer López. Ya. A ver, aspiras al resto de temporada a foguear jugadores. No, Podes darle vacaciones a Iago Aspas, foguear xogadores non, pero penso que é un conflito de intereses moi grande ter un contrato firmado a falta de 2 meses con outro equipo que se está xogando cousas parecidas co Celta. E é unha responsabilidade, é unha cafrada do Celta que estemos en abril xogándonos o que nos podemos estar xogando nesta situación. Pero, se a situación é así, que creo que non estou moi distante á realidade de se un xogador non vou dicir se filtra, pero se sabe que está firmado con outro equipo, a situación sería ben distinta. Eu non me creo que o señor Alfonso teña un contrato firmado de que o 30 de xuño vaise, chao, adiós, moi buenas, vou cobrar este diñeiro, vou ir tantos anos e vou facer isto tal, e adiós. Eu non me creo, porque senón o señor Giraldez tampouco é un normal. E moito menos o Celta, que xa sabemos que estas prácticas, inda que pase de Succession e non este o Carlos Mourinho, nin estou netísimo por aí por Twitter dando a brasa, está Marián, e unha empresa como Celta non está para que Alfon sexa titular, meta goles, se revalorice, tal igual, e todos estes. Pero Pablo, a ver, eu entendo o que ti dices, sei que Mario quere falar tamén, pero simplemente diría o que a min non me parece ben é que por decreto un xogador así nesas circunstancias vai a bancada. Se o entrenador, se o adestrador decide que pensa que non está por H's ou por B's para xogar o partido, para xogar tal ou cal partido ou para ser titular ou o que sexe, que o decida o adestrador. Pero cando chegan dende arriba dicindo que por decreto, por tal ou cual razón, o xogador non pode xogar, pois a min iso é que non me parece ben. O adestrador, se despois decide o que decida, pois el saberá o que fai. Pero por decreto a min pareceme un erro, entendendo o que ti dis, pero para min é un caso de, non sei, non vexo ese conflicto de intereses tan claro como o vesti. Non o vexo, pero se o adestrador o ve, pode ser unha das razóns de que diga non pode xogar, pois eu acato, pero non dende arriba, dende logo. Esa é a miña visión do tema. Eu por matizar penso que a situación, precisamente por eso, non pode ser que
Alfon teña unha firma estampada que o vincule co Sevilla a partir do 30 de xuño, sí ou sí. O sea, eu creo que eso que non pode ser, porque pasaría o que estou dicindo. Non sei se me gustaría máis ou menos, pero creo que sería o lóxico que pasaría. Falamos aí atrás falouse de Gerard Piqué Supercopa de Arabia cosas polo estilo, que non podían mesturarse esas cousas. Bueno, pois xogarte, tú imagínate que chegas a última xornada, non podes xogar con Alfon. Se te estás xogando algo co Sevilla, é que nin na última xornada, é que é unha cousa tan grave de planificación, de ter un xogador en plantilla, que claro, é que non é que poida A ver, empezar a falar con outros pero eu digo equipos que en xaneiro. Creo que o lóxico de decir, bueno, se esta xente me sigue aquí esperando e chega maio e me dice, no, ao final non hai sitio para ti, pois ter algo a donde agarrarte, outro equipo, outras conversacións, falar cun adestrador, falar con outro. Creo que é unha cafrada do Celta. O primeiro... Pregunto, e Borja Iglesias, se o Betis comeza a perder, e Borja Iglesias xoga ou non? Bueno, pero eso que ten que ver? Ten igual que ver. Borja Iglesias... É un xogador cedido, non? Borja non Iglesias... é xogador en propiedade. Claro, pero nadie te di que Borja Iglesias ten unha cláusula na cual non poida salir do Betis cando volva da cesión co Celta. Que é o que estamos falando dun xogador que é o señor Alfon, que supuestamente ten un contrato que sí ou sí xa está cerrado co Sevilla. Que eu é que non me creo, é que creo que non chegamos a ese aspecto. E Borja Iglesias pode chegar ao Bravo. Es que non chegamos o aseguro, pero es que Borja Iglesias tamén vuelve al Betis. O sea, en junio está en el Betis. Otra cosa es que luego lo compres, pero en junio está en Betis. No, en junio el Celta lo tiene comprado. Entonces tú que, o sea, tú equiparas a que Alfon pode fichar polo Sevilla e en agosto o Celta e o ficho Sevilla. É o que me estás dicindo, eso non ten ningún sentido. Non creo que sean casos exactamente igual. No está diciendo eso. No puedes jugar con Alfon porque hay conflicto de intereses, porque puede querer favorecer al Sevilla. No puedes jugar con Borja porque hay conflicto de intereses, porque puede querer beneficiar al Betis. Porque si Borja no está fichado a día de hoy o no hay conversaciones de que el Celta lo quiera fichar, puede decir, bueno, pues aquí seguramente lo tengo difícil, pues a ver si el Betis queda por encima del Celta y el año que viene juego, que ahí tengo el contrato garantizado. Al final, pero que eso non é ninguna certeza que podas ter, que sabes que cando tes un xogador cedido... Tampouco é certeza o que estás dicindo tú de Alfon. Vale, claro que non. Aí está a cousa. Que pasa? O que se vende... Por no alargarlo más, que son la 1:40... É que non acabades de entender o asunto. Por no alargarlo más, que tú crees que no hay contrato y que yo te aseguro que no hay que Alfon no está fichado. ¿Que puede haber firmado algo? No voy a decir ni que sí ni que no. ¿Que está fichado por el Sevilla? No. ¿Que sigue esperando al Celta? Sí. ¿Que si Alfon no ficha por el Celta es responsabilidad del Celta? Sí. ¿Que ahora Alfon pide más que lo que pedía en diciembre? Sí. ¿Pero por qué lo pide? Porque el Celta no lo ha renovado a un precio irrisorio en diciembre. Claro, porque estoy de acuerdo con cada punto. Claro. A Alfon lo que más quería Alfon no era el dinero. Para Alfon el dinero era lo secundario, claro. Es lo secundario hasta que uno te ofrece 1,5 y a ti te ofrece el medio. Claro, ahí ya no es tan secundario. ¿Entiendes? Entonces, pero que esta situación ha llegado por culpa del Celta. Y que si ahora Alfon, si yo lo único que quiero decir con mi mensaje no es que ahora el Celta le tenga que pagar 4 millones, no. ¿Que yo lo renovaría? Sí. ¿Al precio que se dice? Sí. ¿Que estoy convencido de que Alfon por 100.000, 200.000 o 300.000 menos se queda en Vigo en vez de ir a Sevilla? Sí, pero es que igual ahora mismo las cantidades son más. No hay 300.000 euros de diferencia. Entonces, ¿que yo lo renovaría? Sí. Pero solo digo que si Alfon no termina el año que viene en el Celta, la culpa no es de Alfon. Y Alfon ha hecho todo lo que está en su mano para quedarse en el Celta. Y que si alguien lo quiere criticar, que ese alguien que trabaja en el Burger King se quede trabajando en el Burger King por 500 euros si en el McDonald's a la misma, por las mismas horas le pagan 1.500. Entonces, cuando a mí me demuestre que eso, lo podrá criticar. Mientras tanto, pienso que es un ignorante. Ya está. Lo he dicho, el que se quiera enfadar, que se enfade. Pero no, que es muy fácil hablar con el dinero de los demás
en vez de con el nuestro. Pero a ver cuántos de todos los que quieren criticar a Alfon se quedarían en su empresa. Pero que estamos Si outro tocando triple, moitos paus. con as Estamos mesmas tocando condiciones. o que ten que facer o pero Celta como empresa, xa non o creo... que ten firmado o Alfon, o que ten que sentir Alfon, Claro, ou pero... ten que esperar un non polo Celta. A ver, Home, son cousas a ver, diferentes. pero eu creo que a clave aquí non vai ser seguramente ni siquiera os... co tema de que o Sevilla fai unha... Alfon vai pedir un pouco para arriba. Estou seguro de que se o Celta ofrece unha cantidad parecida sin chegar a Alfon, eu penso que é máis cuestión de que Alfon amarre un contrato decente en primeira división. O rapaz non é parvo. Este é o primeiro ano que debuta en primeira división, está a facer bons partidos e agora mesmo estamos despois de enero, o sea, que para min é un error gravísimo do Celta, non por unha cantidade que podía haber renovado por moito menos. Claro. Entón, para min está a cousa así, simplemente porque cada un o seu, entonces Alfon quere amarrar o seu futuro. É normal. A min, o único que me pode cadrar por parte do Celta para non ter esa intención ou, digamos así, esa necesidade imperiosa de renovar a Alfon é que crea que tanto Williot como Hugo Álvarez como moita xente que hai por aí poidan xogar nesa posición e rendir moito máis que Alfon, pois de cara a casi para o ano que ven, para o futuro e todo iso, e que seña unha aposta de verdade de rapaces da casa que crean que van a despuntar máis que Alfon e que Alfon poida taparles esa progresión. É a única. Polo resto é incomprensible. Mario, muy bien, te lo compro y es verdad. O sea, yo te compro lo que dices y es verdad. Alfon no es Garrincha. Hasta ahí todos de acuerdo. Ya te digo yo que yo no tengo el título de director deportivo ni me quiero dedicar a eso, yo voy más por lo de entrenador que por lo de director deportivo, te digo yo. Tengo a Alfon, lo renuevo y luego lo vendo por 7 millones. Claro, no, hombre, eu tamén. Claro, pero a ver, Para mí no hay explicación ninguna. É o único que estou intentando... Además, siendo un perfil de jugador que está desapareciendo, porque en la liga está Vinicius, está Brian Zaragoza, está Raúl É un Moro, crime, está Alfon y pocos más. Pero xogue mellor ou peor. Alex, nin 7 millóns nin nada. Alex, o que che quero dicir é que o único é que lle estou buscando sentido para entender por que o Celta non renovou este xogador. Non estou contigo, pero que te digo que no tendría sentido tampoco, es que no tiene. O sea, claro. Que tiene cierto valor, pero es que tú simplemente tiene, dejarlo gratis. Sí. Simplemente estou utilizando a empatía para saber que lles pasou pola cabeza para non renovalo, porque eu tampouco digo sentido. Ademais, penso que é importante dicir, para min hai unha cousa que é moi evidente neste caso, en calquera outro caso semellante, é que se ti tes a un xogador como clube, o Celta, ¿no? Tes a un xogador que sae da canteira, bueno, chega a canteira, pero faise en Vigo, tal e cual, e chega ao primeiro equipo, e ti tes a ese tipo de xogador, e queres que ese xogador quede, e non queda, quero dicir, o problema sempre está no clube. Prácticamente. Porque se tes a un xogador que ti faz e que levas o primeiro equipo e que queres que quede e non consigues que quede, home, a menos que sexa que ven o Madrid, o Barcelona, o Atlético, un equipo importante da Premier League, etc., pero se é un equipo máis ou menos equiparable, claro, aí habería que pensar que as cousas non se están a facer ben, porque se o Celta quere que quede, outra cousa é o que o Celta non quere que quede, esa xa é outra cuestión, non? Se o que quere vendelo, pues esa é outra cuestión diferente. Pero se o Celta quere que quede e finalmente non se completa esa transacción dun xeito adecuado pro Celta, evidentemente, aí haberá que pedir responsabilidades ao clube, moito máis co xogador. Tendo en conta, ademais, que estamos cara a final da tempada e non no mercado de inverno. Eu creo que é moito máis básico. Pero no caso de Alfon e en calquera outro caso semellante tamén. Una cosa, antes de que sigamos, quiero, ¿sabes? Para que no se me pase, al ex Celta le digo que no estoy comparando al Celta con el Burger King. De hecho, para nada es lo mismo. Yo te digo que si tú en tu empresa no te quedas y rechazas una oferta del triple, tú no tienes autoridad moral para criticar a Alfon. Eso es lo que te quiero decir. Lo explico un poco mejor para tal.
Y luego, lo que dice Julián, de por 7 millones, tiene que meter 12 por temporada. A Dubicas no lo compraron por 16. Y es un Bueno, delantero centro, no es ala, Alfon. 16, bueno. No, Menos. a Dubicas, sí, a Dubicas 14 ve más objetivos, pero que te digo que no todos son los goles, que por Alfon te digo yo que te ponen 7 goles, y si no, el Sevilla con Eyuke, con Rubén Vargas y con Luque Barrio son tontos porque fichar, y más equipos de primera son tontos, en los Asuna es tonto también, A ver, pero a y cousa, más equipos de primera son eu tontos. creo que baixando a terra, hai que ter en conta que se te vaya un xogador gratis por non renovalo, querendo renovar, con cantidades que non Aí se está. van de madre, Iso é o que é que un digo, xogador que querendo baixa da renovar. casa, eso ten que ser un xogador que bueno, que xa cumpliu, que o ficharas hai 4 anos e xa está, un Cervi, que xa está amortizado, que non te vale pa moito, que é un xogador que parecía que o levas cuidando toda a súa trayectoria de rapaz, pero igual é un futbolista que pode facer carreira en primeira división, pero é que en ningún caso posible, un xogador atacante, que cada partido que xoga se está reevaluando porque ao final ven de ligas menores, ven de xogar en primeira ref, é a súa primeira tempada, digamos, en primeira división asentado, que ademais é un perfil de xogador que é fácilmente que meta 3, 4, 5 goles e valga 1, 2 ou 3 millóns máis, e que a mí me parece dunha irresponsabilidade chegar a este punto co que te está xogando, xa digo, non ter atado absolutamente a todo o mundo que queras ter enchufado. Pero é que falo incluso de, non sei, non se me ocurre outro xogador que pode estar nesta tesitura, pero se tú queres ter a Starfelt enchufadísimo ou queres ter a nin Starfelt, queres ter a Jailson como un xogador de rotación, non podes estar esperando a decir, bueno, seguiré esperando por min. Mira, marcou outro gol que ben lleva en Vigo, seguro que se quere quedar aquí. Estamos a final de tempada, estamos en abril, e hai xogadores que non están renovados e están xogando de titulares co Celta. Entonces, Claro. en que posición Porque, deixa eso claro, a planificación dunha tempada na cual eu creo que tú porque eches a planificación certos beneficios, deportiva está no. pero Claro, é que o te debe. O atopas debe destas A atopas ver, sobrado con directivas. dous regalazos e non eres capaz de atar o que tes. E que non é que este mirando, joder, renovoume batalla co Rayo porque non lle ofrecín en xaneiro virse pa equipo ou lo que sea, non? É que tes un rapaz que está pedindo pipas porque está movendo en primeira división e porque levas pagado tú en cada macarrada que te leva vido a Vigo nos últimos 5 ou 6 anos, que o Celta pagou dinerales a bacalaos. E agora estame dicindo que vas deixar. É que nin que o deixes ou non o deixes. É que estamos pendientes de si se vai, si firma ou non firma. Estamos aquí ás 2 da mañá falando desto en abril porque non se te ocurriu cerrar a un futbolista da túa primeira plantilla que creo que debería cuadrar bastante ben dentro dos teus números. Y gratis, que vas al mercado a por un jugador como él y cuesta É dinero. que non hai por Ya, onde coño. Que añadir Pero con Alex Celta, que a mí Angelito Arcos me encanta, Alex Celta, Angelito Arcos me encanta, pero a ver, estamos hablando de la 25-26, es decir, Angelito tiene 18 años, Alfon 25, vale, que Angelito me encanta, pero estamos hablando de la 25-26, recordar que Alfon ha ido 3 años con el rabo fuera en la categoría en la que a Angelito pues le cuesta, tiene partidos mejores y peores, así que tranquilo, yo no dudo de que Angelito puede ser mejor que Alfon. No me verás decir eso. Me encanta Angelito, me encanta Barreiros, me encanta Burcio, me encanta Gavián, que estoy seguro de que a ver, va a ser la sorpresa para el é primer que equipo. Angelito ainda ten 18 anos De la tamén. 25-26, no estamos hablando sí, claro. de la 29-30, que Alfon en esa categoría con el rabo fuera 3 años, lo repito. Angelito que ten 18 anos tamén. O sea, Que no hay que non sei. tener... Pero é que 7 años de diferencia, con 7 años puede progresar mucho, pero vamos a estar tranquilos. Que No, Barreiros pero eso mismo. también va a Pero ser muy digo, bueno y Burcio muy bueno, y no por eso claro, voy a echar a los pero, mediocentros. pero por eso quero dicir tamén, que quero dicir que non vai ser rendimento inmediato de Angelito, Claro. ni eso. Estamos a ter que formar, vamos a falar destos xogadores para que esteñan no primeiro equipo. Entonces hai que ter paciencia. Por iso eu tampouco entendo demasiado que, quer dicir, se non se renova Alfon, pues, non sei, será que queren
como decía Garcés, ao mellor queimar etapas e sí que subir máis rápido os rapaces ao primeiro equipo, pero pareceme raro, o sea, pareceme moi raro, non sei. Pero Mario, eu penso que comprendelo tamén. Facerse un Mirandes en primeira ten sus riscos, que eu Claro. sou como canterán, xa o sabedes, pero non sei hasta que punto pode subir sin ton ni son rapaces. Vamos a dejar que Claro, se pero foguen, esa é a cuestión, Alex, que para min o que máis me preocupa dende xa hai moito tempo, e sempre o digo, hai que comprender unha cuestión como esta, sexa o que ocorra despois, porque non sabemos exactamente, xa se verá o que ocorre finalmente, pero o que eu vexo, e levo vendo moito tempo, é que realmente a preocupación para min está en que directiva tras directiva, tras directiva, tras directiva, largas, o ano que ven, e pasa tamén, etc. E tamén a cuestión de que a planificación deportiva pois non é o mellor. O Celta está a conseguir facer unha tempada impresionante a pesar da planificación deportiva que leva facendo a directiva dende hai moitas tempadas. E isto non cansarei de dicilo, iso hai que aplaudir a Claudio, hai que aplaudir os xogadores que están facendo un magnífico traballo, pero o Celta está oitavo con 40 puntos a pesar dunha planificación deportiva para min en xeral deficiente dende hai moito tempo. Estas cuestións son cuestións que teñen que ver pois con que eu non sei onde van eses cartos, eu non sei como se explica esa cuestión do límite salarial que prácticamente é algo que explica prácticamente todo, é como unha panacea de explicación cada vez que se preguntan cousas económicas, e como eu non son economista, pois non vou opinar sobre iso, pero a min preocúpame como seareiro o que vexo de planificacións deportivas ano tras ano. E este é un exemplo máis de dicir, bueno, pois non nos interesa, ou bueno, o mellor sí, o mellor non, pero claro, entre unhas cousas e outras, pois a casa sen barrera. A min preocúpame realmente a planificación deportiva. Levo dicindo o Novar un montón de tempo e sempre o comento aquí tamén, pero é a realidade. Hai que Para min é a realidade. Bueno, con este home, con Garcés, eu penso que hai que ter un pouco de paciencia, porque, quer decir, si é verdad que isto non E non está estou ben. falando de Garcés necesariamente, Mario. Estou Sí, falando sí, dun sí. contexto de varios anos que... Sí, correcto, si estou de acordísimo, o sea, estou de acordísimo, pero dicir, hai que dar un pouquiño de confianza, porque a verdade é que o traballo para sacar certos xogadores que a min parecíame imposible que poidesen sair menos polo que as cantidades que saíron, fixo a verdade un traballo espectacular, pero é que Sí, penso sí. que aínda nos queda moito xogador e moita, é dicir, aínda nos queda moito que barrer. Cuestión que creo que unha cousa non ten que reñer coa outra, é que hai certas cousas, pois como estas renovacións que, quero dicir, a min, si de verdad sale alguén do Celta, mira, pero con dous huevos, e dice, sabemos que Alfon rinde, sabemos que Alfon é un gran e todo isto, pero creemos que os xogadores que hai na casa van a rendir máis, van a rendir a futuro e queremos apostar por. Eu digo, perfecto. Se é unha cuestión de que vades de verdad a da canteira e de verdad é algo premeditado de verdade e de verdad vades a arriscar, eu cálome e, oye, pa diante. Porque entón polo menos sabes que é un que Que hai algo alguén ao mando. o sea, que alguén que O sí que ten volante. unha idea a futuro e que dices tú, bueno, pues hai que respetar, porque sí que igual ese rapaz que ven aí atrás lle viron unhas características, unhas cousas a quen sexa que de verdad pues, sí que queren apostar por ele. Ahora que así, tal e como saen as cousas, desta maneira tan rara, é que parece, como dice Pablo, que non hai ninguén ao Non podes ter unha canteira para abastecer a outros equipos máis ou menos comparables ao teu propio clube. Iso non pode ser. Iso non pode ser. Porque para iso xa están o Madrid, o Barcelona, eses equipos que sacan de canteira, que ademais traen canteira de todos os lugares de España e do mundo. Entón, claro, aí sí, pues Mingueza pues, sí, está relacionado co Barça, outro co Madrid, outro con tal, e iso é normal. Pero o Celta non pode estar sacando xogadores de canteira para que despois chegue un Betis, chegue un Sevilla, chegue outros equipos así e o leven. Se efectivamente pois ocorre que o Madrid, o Barça, o Atleti, un equipo importante, quere estes xogadores, pois é moi difícil que os xogadores non vayan marchar, non? Sería extraño, non? Estaríamos na época pois dos anos 60 con Manolo, etcétera, etcétera. Pero ese eran outros tempos, non é o 2025. Eu estou moi quente coa directiva, pero vou facer de abogado
do Diablo, teño que decir que Garcés negocia. Garcés busca xogadores, pero Garcés non é o que pon os cartos. Claro, Non claro. sei se me explico. O sea, Sí, sí. eu non sei hasta que punto toda a responsabilidade é de Garcés. Non sei hasta que punto. Eu de momento do traballo de Garcés non teño moita queixa, hai cousas que se puderon facer mellor, outras peor, pero creo que o balance é moi positivo. Non sei hasta que punto ten a culpa de que Alfon e Carreira non estén renovados. Non sei e non opino. Eu do que non sei non, bueno, opino, pero non falo a cenza certa. Pero eu dúbido moito que teña toda a responsabilidade. Igual a cabeza que hai que está moito máis arriba. Pois a ver que lle corta. Non sei, Antón, pero... igual corta aí, Antón. Adi, Antón. No, eu non ia dicir nada, simplemente asentía. E ademais estou de acordo con que non vou criticar a Marco Garcés porque, bueno, pois primeiro hai que darlle tempo e estou de acordo en que está xogando cos cartos que non son seus e evidentemente pois recibirá consignas dende arriba de quen realmente ten o control deses cartos que nós non coñecemos cales son esas consignas. Entón, bueno, pois ata que se demostre o contrario, Garcés chegou para tratar de poñer un pouco de orde, un pouco de cabeza nunha área que estaba un pouco sen director, ¿no? Un bastante sen director. Entón, bueno, pois a ver, eu quero darlle un pouco máis de tempo tamén, non o vou criticar nisto, pero estou falando dun contexto de varios anos xa. E penso tamén que, como di por aí que eres Celta, Claudio Giraldez está tapando moitas carencias. E non só individuais de futbolistas, senón estructurais do Celta, porque esta camada sí, de acordo, totalmente. Si esta camada do 2003 e do 2006, pois a ver como sería o Celta hoxe. A ver, hai que pensar tamén que é o que digo, en plan, todo o que hai que sacar aínda, porque quero decir, temos aí aínda a volta que non sabemos que vamos facer con Carles Pérez, con Unai. En plan, Dios mío, querido. non sei exactamente o estado de... Non me fale de como se Carles chama o que Pérez está ás no 2 da Alavés. mañá, por favor. Pero quero dicir que parece que non, pero Manu está Sánchez. tamén Luque de la Torre, está non sei que, Manu Sánchez. Claro, é que tes que pensar en iso, Doutor, en que se vai facer con eles, a ver a quen yo vas vender. Hai moito traballo aí. Hai moito traballo aí. O Sevilla. Precisamente de xente que non vale ou que non nos vale a nós polo sistema de cloud, polo que sexa, é que hai que sacar todo iso de aquí. Aidú incluso, que é o que decía Enjuto, sí. Aidú porque, quero dicir, a min por moito que tal, por moito que non me gusta, pero quero dicir, a min pésame, pero é que Aidú eu penso que xa ahora xa se lle pasa ao arroz, porque quero dicir, o sistema de Claudio, un xogador que só podría xogar no centro da defensa, non ten absolutamente ningún manejo de balón, etcétera, non encaixa neste equipo. E máis se non está rendindo, quer dicir, se pillas o Aidó a máximo rendimento daquela cando tiñamos e todo iso, ainda así con balón ser o que Claudio necesita. Cuidado no lado de Javi. Ese Aidú poderoso. No. No lado de Javi, non? No lado de Javi. Sí. Aí ten que estar un tío que saque ben o balón, e Aidú de sacar o Aidú solo podes no sistema de Claudio solo pode xogar no centro da defensa. Por iso, Starfelt non se caracteriza por se Aidú recuperase ben, para min eu collería 7, 8, 10 millóns por Starfelt e tiro aí con Aidú e yo el lago tranquilo. Claro, se recupera o seu tono físico. Ahora mismo... Que va, pero, oiche, Aidú... o balón toma... Aidú, mira... eles se encargan. Escoítame, Carles Starfelt saca 200 veces mellor o balón do que fai Aidú. E Carles Starfelt xa ves como saca o balón. Que ás veces eu cando saco o balón rollo as uñas. O sea, imagina. Para min Aidú é moi antiestético, pero eu non vin sacar moi mal o baile en Aidú na vida. Como non? Cantos goles nos ten? Non. Para mí Cabral saca un peor, por exemplo. Non. Mira, vouche dicir unha cousa,
Aidú, eu teño visto goles en contra do Celta, pero así. Asistencia de Edu. Así. Bueno, eu o que vai ter mala cara vou ser eu mañá cando me levante ás 6 da mañá a Que vas levantar, a dormir 4 horas, ¿no? a levantar este país outra vez. E sabes o que máis gracioso, Antón? Inda teño que cenar. Tú mira como estamos neste... Bueno, Vale. entón xa non durmes. Atención, Entón xa- atención, xa que me durmes. desperto. Hostia, que bon comentario. Atención que Julián acaba de donar 2,49 euros e pon Aidú aínda pon as botas do revés. Qué cabrón. Qué grande, Julián. Hostia, desperteime nun momento, qué barbaridad. Qué barbaridad. Grande aí, grande señor Julián. Oye, Julián últimamente está aí pegando ben, Acordaste, Mario, cando nos comprou que incluso hai xente, bueno, caeu nos ben despois, por Twitter, o noso vender, mantener o ceder da plantilla do Celta. Puxemos porque Julián nos comprou mafiosamente, como se fora o Partido Popular da Xunta de Galicia. Comprou a nosa opinión fixo que a nosa opinión Por fora Fran Beltrán, fora, ¿no? ¿O por por qué? Fran Beltrán, sí señor, por Fran Beltrán, e puxémolo en intocable, puxemos a Fran Beltrán intocable, Virgen Santísima, Dios mío. O que va, 1 euro, nin Bueno, no 50 ibas moi céntimos desencaminado. menos impuestos, vale a nosa opinión, Mario, madre mía. Qué barbaridad. Bueno, A ver, solo ia subir un posto tamén de ter e todo iso a intocable, o sea, sí, non era pouco nin era unha cousa hiper mega debatible e tal. Estuvo ben. En fin. Quero bueno, destacar o mensaje de Tino Almeida, xa falando en serio, que eu creo que este podcast é serio. O modelo de Canteráns comeza como o Bilbo, pagando ben os rapaces da casa. Para min, o comentario máis acertado da noite neste chat. Pois Igual sí. hai que dar máis cartos a Hugo Álvarez, a Damián e a todos estes, e menos aos Carles Pérez de turno. Sería o ideal. Pero por iso o Athletic Club de Bilbao Primeiro hai que é un- sacar, Pero é máis difícil. primeiro hai que sacar a merda da casa. E por iso o Bueno, se chama Athletic Club de merda. Bilbao é un equipo No, diferente. home, Claro. É como É un barrer, clube digo, Sí, un como clube Barreras. admirable de todos Sigue, os sigue. puntos de vista para min, pero bueno. o Pablo buscando polémica. Como porque barrer. dice, non lle estou chamando merda. É como barrer. Joder, loco, no suelo que barres a merda. Tú mira un tío que lle O que hai costará polo suelo. o que lle costará O un po, tío, claro. o que lle costará un pobre tío toda a vida chovendo, facendo levar os pais os domingos ali a pueblos desertos, cambiarse de ciudad para facer carreira en primeira división e que chegue Mario Seijas e te chame merda. Imagínate. Que non chamei merda, estúpido dos collóns. O próximo día que te vexa, cando saias aquí cun ollo morado e digas foi Mario Seijas. Foi Mario Seijas. Pero quedastes ou non quedastes antes do partido do Foi lamentable. Cheguei tarde, Antón, cheguei tarde mal e arrastro. Non lle cerraba, resulta que abrimos para nunha parada para recoller porque os da Peña Norte Celeste xunto con outras peñas organizan todos os partidos da casa un bus que vai desde Ferrol ata Vigo pasando por varios sitios e vai recollendo a xente. E xusto por Santiago, non me acordo exactamente onde pillamos os rapaces, pero abriu as portas e a de atrás non pechaba. E non pechaba, e houve ali que, bueno, abre, cerra, monta, fai, desfai, xa tarde. E despois, a entrada de Vigo, un cacho antes do estadio e todo iso, un accidente, con todo parado, cos coches e iso. E cheguei para nada, o sea, non sei exactamente a que hora cheguei, pero para saludar a Pablo e a súa rapaza, que nada, foi minutos de nada. Nin 5 minutos serían. Vouche dicir a que hora chegou Mario Seijas, que me chamou un segundo antes de aparecer. Chameite. 20:35. 20:35 da tarde. Bueno, 20 e tantos minutos antes do partido, ¿no? Sí, claro. Sí, pero entre que xa entras solo 5 minutos Claro. falando, son menos 20.
tírase andando cara ao estadio, xa te queres situar e todo iso, pois xa Vale, chao, Sí, chao, claro, chao, chao, claro. chao. non deu tempo máis. Lamentable, lamentable. Eu sigo dicindo, En fin, exténdolle ao señor Alex a invitación e o señor Antón, pero claro, bueno, Antón como non pilla un tornado desos ou algo así, xa sabemos que Mario solo lle vai pola semana. Hai un Celta Villarreal un día 23, creo que é un mércores. Cuidado. Podería estar interesante. é o 23 deste mes. O 23 deste mes, se non me 23 de equivoco. abril, sí, ¿no? Voume cerciorar. 23 de abril ás 20 7 da tarde. Vamos a mirar. 23 de abril a 7. Antón, venche ben, entonces, Boa ¿no? hora, que bo día. No, estaba pensando se vou poder velo se teño clase, desgraciadamente. Vaya, hombre. Pois eu ese día... Ás 19 do día 23. Ese partido se gaña. A ver, espera. O día 23 en que cadra? Sí, señor, moi ben aí. 23 mércores. Mércores. Sí. Pois é probable que ese partido poida baixar, sí. Ese día, 23 de abril, claro, perfecto. Perfecto porque, atención, Atención. é o día do terceiro exame dos meus alumnos de español intermedio, o cal quere dicir que no ordenador, mentre eles están a facer o exame, teño que estar aí vendo como fan, podo ver o partido, perfecto. As chuletas van a rifar ese día. Magistral. Se gaña o Celta, aproban todo xa directamente. Magistral, que barbaridade. Que barbaridade. Imagínate, Antón, que lle ganamos o Villarreal e nos metemos en Champions. Mi madriña. pues, Inda que lle aparece ali un falando francés, vaya, sobresaliente. Eu imagino aos alumnos todo concentrados e de repente hago A ver. Pablo, pero entonces o 23 ti estás libre, por es que xo xa vamos comer en A ver, mediodía. Xa nos poñemos como unhas ovellas. É que non estou libre para comer. Pero salgo de traballar ás 2:30. O que pasa? O post estaría ben. Que a cena é máis complicada que a comida nestes casos. Non sei, macho, non sei. Que putada. Un directo in situ. Estaría guai os tres xuntos, Estaría guai. Claro. Estaría ben os tres, Quenteime pronto. Farei moi rápido. Bueno, podemos ir mirando e programando algo a ver se se pode. Non é para ese... Pero se non é para o 23, polo menos, pois mira, eu teño un micro, un HyperX, teño por aí de tal. Oye. Cousas que poido levar eu desde aquí, sin problema. Atención. Oye, non é por nada. Pensei en gravar o clásico famoso e recordado Celtismo Opina. Si gañaba o Celta. Non gañou. Celtismo Opina está guai. Sí, está moi ben. Pillar a peña pola calle dicindo barbaridades, eso é máis. Estaba guai, estaba. Quedei cerca. Funciona tanto cando gaña como cando perde tamén. Sí, pero cando empata, claro, son as 11 da noite, te sono e hai que traballar ao día seguinte, pois casi mellor irnos. Se chove aínda, pois máis difícil. Bueno, en fin, todo se andará. Oye, son as 2:10, eu non sei se vos non tedes sono ou pasa aquí, pero vamos, aquí a xente no chat. Eu vou cear, así que, bueno. Pues... Eu tamén, Antón, vou cear. Sí, estamos ao mesmo tempo con 7 horas de diferencia, eso sí que... Manda canal. Hai está entre os que traballan como ti e eu que non traballo tanto, claro. Bueno, o día que fagamos unha comida, mandarémolle... Eu xa o fixen, pero... Ahora toca a recena. Teño aquí a olla das lenteixas que Hombre. ten un olor que vou cear 2 veces. Hombre. Pois eu teño unhas lentellas tamén, así que perfecto. Eu decía que o día que quedemos para que vos invite a comer polo menos, temolle que mandar un bizum con aranceles a Antón para que se tome unha a nosa salud ou algo que parezca que... Bueno, é que claro, igual unha fotografía cunha bizum con aranceles, ollo. Hombre, tal como se está pondo a cousa. Hai que puntualizar aí ben que sobre todo no día de hoxe, no que se no, se promulgaron ainda máis. Máis que quedará mi madriña. Bueno, no, con que me envíes unha foto dos tres aí coa comida e unha 1906, todo perfecto.
Por ali non hai nada de Quero eso, dicir, non, Antón? bebendo vos Pero, unha a 1906, Antona, non para que a beba eu, claro. Ah, o 1906 poñemos dólares, aí pide Antón. o acento dun móvil coa videochamada e aí presente Bueno, na comida. Iso sí, Aí está, claro, eh, efectivamente. a comida por wifi se vai llegar á boca. bueno, entón, digo, tal e como están as cousas por aí por Estados Unidos, vese que pronto vas poder ter un neno de 12 anos esclavizado aí para que che, non sei, para que che faiga algo, non? Para que te abanice mentras falas no podcast. Para que te aguante o Isto as teléfono. cousas aí, non? Porque, como mola, primeiro botan os inmigrantes que eran os que facían os traballos precarios e agora dicen, pois que traballen os nenos, sin problema ningún. Sí, bueno, esa situación... Solo en Florida, ou por aí, ou donde? Sí, penso que escoitei que era Somos Florida, pero bueno, iso é de rir por non chorar, porque realmente a imaxe que está dando o país a nivel internacional, pois, bueno, non vou dicir moito para que non entre a censura aquí na canle do señor Pavlov, pero as cousas son como son. Os que estamos aquí, pois, vale, eu levo 20 e tantos anos aquí e endexamais vin cousa igual, pero claro, cousas veredes que se di, non? Cousa veredes. Pero non, eu non vou ter un neno abanicándome. Volta a Galiza, esperamos para ti. Colle residencia en Lugo e xa representamos toda Galicia. Antón en Lugo, Fabio en Ourense, non, Pablo en Ourense. Ai, mamá querida, Dios mío. Bueno. Pois non estaría mal, a terra de Cunqueiro. Lugo Claro. está moi ben. Pensei que decía non estaría mal un neno abanicándome. No. Eu non preciso que ninguén me abanique, ainda que hoxe coa tormenta, coa treboada, había unha calor de, non sei, 30 grados, ao menos. Bueno, eu que sei. Aquí tamén ven Así que se preciso abanicar sería hoxe un día Sí. perfecto para iso, pero non imos entrar nesas cuestións. Aquí ven a borrasca En fin. Nuria. Atención. Oye, Antón, por ali non hai in April Waters 1000 ou algo así. No, o que hai aquí é April Fool's Day, que é o 1º de abril, que é o día como dos Santos Inocentes, pero dos Estados Unidos. E iso foi onte. Entón, claro, se escoito algunha nova extraña do Celta, podo pensar, bueno, o mellor é que é April Fool's Day, pero non, porque aí en Vigo non é. Entón, pois... Entonces, non, pero había inocentada de novas Alfon destas pasouse extrañas. O peor é que moitas das novas que son reais semellan novas de April Fool's Day nestes sitios dos Estados Unidos, pero bueno, esa xa é outra cousa. Bueno. De feito a min onte unha amiga mandoume un post de Instagram en plan como que había un grupo que me gusta a min que se chama Caius que me mola, rollo stoner e cañero e tal, como que se reunían para volver. Eu digolle, oye, eu creo que esta noticia en plan colaroncha. Ela non se daba conta de todo iso de que era alá en Estados Unidos e mandou unha noticia. Eso non creo que sexa verdade. Al final, pois claro, era todo iso. Sí, non sei se en Inglaterra tamén ocorre, pero aquí nos Estados Unidos é o 1º de abril. Entón, pois sí, onte había que ter cuidado porque aparecían cousas por aí que eran extrañas, pero logo había outras que soaban extrañas, pero eran reais. Igual o de Alfon iba dirigido aos Estados Unidos. Pode ser, MLS. Algo que podría ter que ver con Luca de la Torre ou alguna cousa así. Sí, pode ser. Antón, tú non te acordarás, pero nesta canle por a maldade do chat fixémoste unha inocentada no Día dos Santos Inocentes Españoles. Como que non me lembro? Estaba na casa da miña sogra e pilláchesme porque levaba sen dormir case 2 días. Que Tiago estaba fichado polo Celta, unha cousa lamentable. Que Tiago estaba fichado polo Celta, sí, iso está na historia da canle, sí. Atención, pero pilláchesme ben, fácilmente. Imaxes de Tiago aterrizando en Peinador. Bueno, pois, se iso é así, parece unha gran fichaxe, porque claro, Tiago, hombre. Pero bueno, iso foi tamén porque estou en desconexión, como non coinciden esas datas aquí e aí, pois podesme pillar facilmente, claro. Pero bueno, sí. Iso que foi hai 2 anos xa ou algo así. Pois igual hai 2 anos. É que pasa o tempo, macho. Hai 2 anos, sí. Que barbaridade. Pero nunca máis, nunca máis. Esa será a única vez. Entón só foi pillando picado. Sí, señor, nunca máis e altri non.
Nunca Eso, máis era sempre. Altrinón, efectivamente. Que parecido, que parecido. Bueno, amigos, haberá que ir dormir, ¿no? Porque 2:15... Digo eu. Uf, somos unos inconscientes. Ainda queda por aquí un Alex Hai Celta, de un 3 Julián. euros. Unha cousa por aí, bueno. En fin, meteus Antón así de estranges e ao final alargamos máis do que eu tiña pensado. Eu digo, bueno, E a pesar da treboada, aguantou a electricidade, así que sí, aquí señor. sigo. Sí, señor. Eu pensaba, digo, bueno, para 1:15 eu creo que nos dá. Son as 2:17 da mañá. Bueno, a última cousa que digo. A ver. MVPs Alfon e Marcos Alonso E Carreira e Pus Ristich e Garcés. E Javi Javi Rodríguez Ala. Pufo. Alfon Sí. e Damián, MVP Sí. Alfon e Damián, Pufos, Mijailo e Iker, con moita Sí, eu estou de acordo. Pufos, Mijailo Iker, e ademais estaba a pensar iso cando viña no coche. Cales poden ser os MVPs e os Pufos? Os Pufos, para min, Ristich e Iker, dame pena, pero así é. E os MVPs para min, Alfon e Marcos Alonso. Eu quedo Damián, con home, Damián. Alfon e Damián. Damián tamén moi ben, está por aí tamén, está por aí. Sí, Alfon sí. e Damián e Pufos, eu que sei. Mingueza e Manu Sánchez. E Hugo Mayo, Mingueza e Hugo Mayo. Cales son os MVPs, Pablo? O meus MVPs Non escoitei. Alfon e Damián. Os MVPs Moi ben. Papadopoulos e Celerino. Cuidado Celerino, cuidado con Celerino. Qué grande Celerino. Ou Celestino, como aquela mascota que había. Vaya, Celestino. Oye, mirade que penalti lle fixeron a Celerino outro día e non lle pitaron, macho. Me cago en Dios. É que así vamos perdendo puntos. Vamos polo dormir, camiño. Pobriño, tío, son as 2:20. Pero hai que ver o penalti a Celerino, que é máis importante que todo o que levamos falado hasta ahora. Pero que Pablo xa non vai dormir, porque se ten que cear e tal, e despertar a 6. Non se ve nada. Non se ve. Penaltazo. Aí. Penaltazo. VAR, pero non hai VAR. Entón... Pregúntalle a Mr. Asubio que é o que sabe. E este que vos parece? Pregúntalle a Mr. Asubio que é o que sabe. Que vos parece este? Ra! Hostia. Pois ningún, ningún. Pois un bo tackle de fútbol americano. Ningún é 0-0. Bueno, en fin, que xa non sei o que digo. Amigos, que nos vemos nos bares, vémonos próximamente. Eu creo que tocou o balón. Tú crees que? Tocou o balón. Os balóns estades mo tocando vos a min. Vamos dormir, por favor. Ala, adiós, veña, boa noite. Boas noites, Alex, Mario, Pablo. Boas noites. Adiós, veña, con Dios. Ala, boa noite. Aí está, tío. Sí, señor. Veña, Alfon, renova, joder. Que te costará, Alfonsiño, por Dios? Onde vas a estar mellor que aquí? Irte para ali, para Sevilla, que te van fichar un dominicano, un suizo, un paraguayo, non sei que, te van deixar a ti de lado. O pai do presidente vai pegar un tiro ao fillo. Aquí estáse moi ben, home, aquí estáse moi ben. Pero sabedes onde se está mellor? Na cama. Así que eu, con todo o dolor do meu corazón, voume dormir. Saludos a todos. E o Celta xoga sábado ou domingo. 5 de abril. Eso corresponde a sábado. Pois o domingo haberá que facer un directo. Domingo igual vou a ver o Gran Peña. Bueno. Cousas veredes, que diciendo. Cousas veredes. Boas noites, amigos. Gracias por estar aí. E gracias a Julián por a donación esa para levantar o ánimo a última hora. Cuidado. Grande, Julián. Xente do diferido. Que xa vos os que acabades. Pregunto. O empate da Unión Deportiva Ourense co Somozas perxudicará no ánimo do equipo de aquí a final de ano ou ascenderán directos con certo marxe. Quero saber que pensades, porque eu xa empezo a min as contas de lecheras e se me foron todos ao carallo. Bueno, necesito terapia de grupo. Alfonso, vémonos po ano. Carreira xa non decimos nada. Carreira, xa está, tú xa estás, xa eres de aquí, a Carreira xa está.